Somos Dani Cabo e Eros López. e isto é Non vale furar. Moi boa xente, que tal? Como estamos? Un día máis no NVF Podcast. Eros López, que tal? Que tal? Como estamos? Un día máis aquí, un día brutal, sobre todo. Teño que decir que especialmente a min encántame un día como hoxe. Sí, é un día un pouco diferente. Temos hoxe con nós, temos por aquí apuntado, un dos mellores formadores de España, que non é pouca cousa. E é de Moaña. Poca broma, De Moaña, Eros. Poca broma. Ven de ser director de alto rendemento do Olympique de Marsella, tamén estivo na canteira do Valencia. Formado como adestrador, se non me equivoco, falaremos agora. Gran experiencia como asistente no primeiro nivel. Asistente, quero decir, de adestrador. E temos por diante un podcast moi interesante. Moi interesante, porque hoxe temos connosco a Miguel Alonso. Que tal, Miguel? Como Moi estamos? ben, moitas gracias, sobre todo por a introducción. Xa empezamos a mentir cedo. É que promete, hai que crear hype para que a xente diga cuidado co que se ven. Imos falar de formación, que creo que é un tema moi interesante. É moi necesario, Intentaremos. Pero queremos coñecer máis a persoa, non? A Miguel Alonso. Entón, nos queremos retomarnos anos atrás e chegar a ese ano 78 cando naces, Miguel. E queremos saber como empezaches no mundo do fútbol, porque imaginamos que empezaches como xogando, Como non? todos. Sí, claro. Non sei se son capaz de falar de min sen falar dunha cousa que para min é determinante, que eu que teño un irmán xemelo. Entón, para min non hubo nunca moito problema para ter con quen xogar, así que sempre tiñamos con quen xogar. Estaba ali como meu irmán toda a vida, rompíamos balóns, pinchábamos balóns, pedíamos balóns novos continuamente. Unha vez, un día, estaba a miña nai e meu pai lendo Faro de Vigo, dixo: "Oye, aquí unha proba para ir para o Celta, a ver se deixades de romper balóns aquí na casa e ides para lá." Ali fomos, como éramos grandes, sí, 100%. Como éramos grandes, quen era quedamos. mellor? Evidentemente, meu irmán ao principio, pero despois eu. Mira ti, como se chama teu irmão? Carlos. Ese sí que é un dos mellores no seu, que é un fisioterapeuta top, ese sí que é top. Tira de relacionado co mundo do fútbol ou un pouco fisio a nivel xeral? No, lógicamente cando entra unha persona que caiu polas escaleiras tamén o atende, pero el gustalle máis o rendemento. De feito estuvo hasta agora de fisio no Dinamo de Moscú, estuvo de fisio tamén coa selección rusa, no Al-Ittihad, hai anos. Non está mal, Bueno, Carlos Alonso, aí carreira. Teño que decir que me queres. Claro que me sona. El estivo, pode que estivera tamén en China. No, en China no, pero a historia que quizás recordas é que estuvo en Al-Ittihad con Yago Iglesias. E tuveran ese problema para sair do país. É verdad. Este non en China, Arabia. Outro era meu irmán. Claro, Carlos Alonso de Moaña, sí, señor, Sí, señor. Oficio, é verdad. Vale, sí. Mira como se fían todas as historias, Continúa, Total. Miguel, perdona. No, bueno, ali chegamos ao Celta, teríamos 7 anos ou por aí. Nunca sei exactamente, como eu son do final do ano, pois nunca sei se tiña 7, 6, 7 e medio. E ali votamos ata pois 10 anos casi no Celta. Despois, pois daquela época, isto é unha explicación que fago sempre por non decir que nos votaron porque éramos peores que os outros, supoño, pero daquela sub-19 era unha categoría juvenil aínda, desapareceu aquela categoría, topáronse o Celta con probablemente 4 plantillas para facer solamente 3, votaron a 25. Había por aí cracks tamén, non? Supoño que coincidiches con futbolistas moi bons. Había algúns moi bons, pero temos que decir que non era o que era agora o Celta. Claro. Daquela non había sintético nos campos, era terra, non había agua quente. Casi, con todo o cariño do mundo, casi diría non había ni siquiera vos adestradores, máis que un e medio. Había boas personas, o mellor para min foi o meu primeiro adestrador, que foi Freire, que é unha persona que ademais teño de cariño, máis alá de que se me ensinou moito ou pouco, porque como era. Entón é verdad que non era o mismo. Nos, probablemente da miña xeración o máis importante foi David Araujo, que sou despois en cadetes marchou para o Celta, en cadetes marchou para o Barcelona. E probablemente Villa o máis destacado daquela xeración, pero ningún chegou a ser un futbolista profesional de nivel. E como continúas? Pois dali marcho para o Pontevedra. Voto tamén 4 anos, 3 anos moi bons, o último ano non tanto, xa con lesións, sin poder xogar moito.
Curiosamente, o que viña de ser o director deportivo do clube, que estivera empuxando para que eu subiera ao primeiro equipo, o ano seguinte foi meu adestrador e non xoguei con el, cousas do fútbol. Curioso. Sí, ou non, bueno, son cousas do fútbol. Primeiro equipo. Sí, eu debutei en partido amistoso co primeiro equipo. Digamos que, bueno, tiña certo bo cartel daquela, pero bueno, igualmente non era un Pontevedra tan potente como quizás o que agora. Era un bo Pontevedra, pero un Pontevedra dos anos 90. E ti un central potente con gran xogo aéreo, gran serie de balón. Sí, pero non moi rápido. Eso, pero bueno, para o fútbol daquela non era tan importante. Agora sí que eu agora non podría xogar probablemente. Creo que falaremos diso despois, un pouco da evolución do fútbol, incluso das canteiras a nivel físico. Sí, pois dali simplemente decidín que tiña que centrarme nos estudios. É verdad que acordei tarde, pero bueno, cheguei a tempo. Volvín para casa. Fun para casa. Eu nunca xoguei no Moaña ata que marchei do Pontevedra, o sea, con 20 e pico anos fichei no Moaña, botei ali 2 anos e un inverno neste mercado así raros de inverno, marchei a xogar po Porriño terceira división. Botei 2 anos ali e volvín para Moaña e despois retireime cedo. Sí. Porque aí empezou o picorcito de querer adestrar, non? Xa empezara, eu de feito, eu empecé con 19 anos a entrenar e retireime con 26. En parte retireime por unha cuestión ética que despois o mellor vai salir máis veces, porque eu teño non sei, creo que un punto débil, en realidad non é tan forte, pero esa ética ou ese que para min, bueno, quizás ten que ver coa educación que recibín e con esa de non equivocarte, sabes, de facer o que toca en cada momento, que non é necesariamente o correcto, pero en aquel momento pois discutín coa directiva porque había movimentos así estranos que para min afectaban un poquinho incluso o meu, se queres decir, honor. Sí. E dixen, por aí non paso e decide xogar. Podemos saber algo concreto que se fixo que... Sí, pois fíxate, eu daquela non había nin redactadores nin nada. Eu tivera un problema dun tendón de Aquiles que estaba moi engrosado, pero eu intentaba adestrar sempre. Entonces, eu acórdome de días como oso a chover e a ventar, pois debaixo dunha grada, pois facendo o que se facía daquela. Abdominais, non sei que. Sí. Bueno, pero eu non faltaba adestrar. Un día cheguei a entrenar entón dime eso que oín é verdad. Pois o que diche de que dime, sí, que estás a finxir unha lesión para non ir a entrenar. Eu digo, como? E o tipo, como dixo, estábamos a quentar así como de lado a lado do campo. Digo, como? Para aí así en seco. No, bueno, o mellor non oí ben. No, espera, explica iso, tal. E dime, no, oín que estás a finxir unha lesión para non ir a... Digo, pero cando faltei a entrenar? Lesionado e todo, viña a entrenar sempre. No, o mellor é que foi un papo entrenador, dice, mira, non entreno máis aquí. E que pasou? No, mira, non me rompas a cabeza nin ti nin todos estes que hai aquí. Isto é Moaña, na túa casa. Sí. Decidín, bueno, convenceume para xogar ese domingo porque andábamos un pouco apretados e tal. Non porque fora a marcar goles ni nada, pero bueno, facía falta. Ese domingo colguei as botas. Un domingo pola mañán en Chapela, que un partido que remontamos no 90 e no 93. Marchei en primeira regional. E marchei dali, din a camiseta, bueno, falamos luns, non tengo máis que falar con vos. Iso foi un domingo pola mañán, e o domingo pola tarde, pola noite, chámame de Porriño, que eu nese momento estaba adestrando o cadete do Porriño. Teño que dicir, no 2003, porque isto non sei en que ano foi, pero no 2003 formas a Escola de Fútbol Base Moañesa. Sí, con só 25 anos, xunto ao teu colega Rafa Villaverde. Claro, bueno, tiña naquel momento probablemente 23, se vamos ás matemáticas, pero bueno, por aí, o 24, 24. Bueno, 24, sí. Sí, pero bueno, a idea surge antes, evidentemente. Ali que pasou? Nos tiñamos certas inquietudes sobre a formación, non estábamos nada satisfeitos co que como se estaba a facer. Dixemos, pois, en vez de ter que ir por aí como locos a explicarlle a todo o mundo, pois facémolo a nosa maneira, claro. E fundamos unha escola. Pero hai que telos ben postos, non? Para quentarse e decir, con 23 anos vou facer a miña escola de fútbol base. Sí. Mira, pasou unha cousa que creo o mellor algún ointe vai me rebatir probablemente. Eu diría que fomos a primeira escola de pago en Galicia, ou das primeiras seguro. Ajá. Porque históricamente o que pagaban os pais era se había un transporte ou tal, pero nós dixemos, non, aquí pagas unha cuota porque hai unha formación. Hai unha formación dos adestradores, hai unha formación para os nenos. Sí. De feito, a escola, teño que dicir que apuntamos demasiado alto, empezamos
de 0 a 100 en un segundo, é dicir, nós tiñamos ainda con as mesmas instalacións como Moaña, que iso hai que dicilo, nós compartíamos instalacións, incluso compartíamos proxecto, porque a idea era que cando pasasen os nenos de fútbol 8 a fútbol 7 daquela a fútbol 11 foran xogadores do Moaña, pero ata fútbol todo fútbol 8, 7 daquela era escola de fútbol base moañesa, pero estaba dicindo que para nós foi un proxecto que moi ambicioso, no que tiñamos evidentemente dábamos toda a roupa, se levaba a roupa ali na cidade no campo, cando chegábamos nenos tiñan toda a roupa preparada, antes ou despois do adestramento tiñan profesores particulares para poder facer as tarefas, autobús en cada desplazamento, o sea, apuntamos moi alto, de feito está moi ben, pero estaba mal calculado financieramente e así nos foi. Non saiu. No, a escola sigue funcionando, pero evidentemente con outros estándares, digamos, sí. Ajá. Perfecto. E despois eso que nos contabas de que chama o Porriño, pasas ali tempo en Porriño sí. Que fas un pouco de todo, non, Miguel? Sí, pois a historia está de cando deixo de xogar ao fútbol, eu nese momento estaba de adestrador do cadete do Porriño, Toni Otero era o director o coordinador da cantera. Ajá. Bueno, botan a Santi Mariño, que estaba facendo unha primeira volta de campeón, a ver, tiña acabado de campeón de inverno, pero pois foi ser unha segunda volta mala, foi destituído, entón subiron ao adestrador do Subnil División de Honor, que era Moncho Bastos, e Moncho di, pois eu quero que suba el comigo, entón subimos os dous, e o equipo non se salvou, por desgracia, nun penalti no último minuto, que David de Dios, por desgracia, non meteu. David de Dios. Sí, descendemos a preferente, así que eu quedo ese ano de coordinador da canteira. Toni marcha para o Celta, eu quedo de coordinador da canteira, e ali tocoume, como diste, Dani, pois un pouco de orquesta, pois sí. de coordinador, de preparador físico con Marcos Canle, dando o primeiro equipo, ano seguinte fago o meu cargo de equipo. Vos momentos en Porriño. Sí, moi vos, a ver, ali claro, a min ali tocoume un poquinho tamén a realidade, aí aprendín moito, aprendín de todo, aprendín de dirección de equipo, aprendín evidentemente de modelo de adestramento, habilidades de negociación, aprendín moitas cousas, e aprendín, pois fun destituído na terceira temporada, polo tanto aprendín tamén a cara B, claro. Sí. Claro. Naquel momento ti, por exemplo, contabas de que ias a acabar de director de alto rendemento dun equipo profesional. Que eso... No, pero eu sempre tuve en claro que iba a dedicarme a isto. Sí. Miña muller decíame, cando non era ni siquiera miña muller, decía, e por que non preparas oposicións? Clásico. Quen carallo quere estar ali? É dicir, non queren estar nin eles, non, os nenos están ali, decía un profesor, decía ali, a esa edad todos se irán mal e ainda por riba non queren estar. De educación física. Sí, claro. Entón dixen, eu ali non quero, eu tiro para diante con isto. E así Sí. foi. E cando te subiron ao primeiro equipo 2006-2007 como adestrador, como foi aquela experiencia, esa primeira vez que che din, oi, queremos que lideres a nave? Pois si sabes como foi super rocambolesco, porque eu, claro, curiosamente acabo de mencionar aí un rato a Moncho Bastos. No primeiro ano meu de coordinador da base, el xa non estaba no clube, pero ano seguinte el volveu como presidente. É un tipo dali, de Porriño, entón, bueno, el quedou de presidente, díxome, bótame unha man, díxenlle, hai que falar con Luis Casais para que sexa o adestrador. Luis era fora meu profesor da facultade, eu tiña boa relación con el, acórdome que estábamos no Audi A4 de Moncho, un Audi guapísimo daquela tal, e digo eu, claro, un coche de presidente, e digo, oies, vamos a chamar a este, vale, chameino, dal, mira, estamos aquí, estou con Moncho, deixo aquí para que faledes disto. Esa estaban os dous máis ou menos avisado, bueno, aí quedades. E cando volve de volta a Moncho, di, xa temos adestrador. E digo, comencéchelo, díxome, no, vas a ser ti. Digo, como? E me di, home, este tipo díxome, levo 4 anos a formar a Miguel para ir eu a joder o traballo, que entrene el, que está preparado e tal. E ali empecé. Mira, estuvo moi ben, porque o primeiro ano foi igual, tivemos un arranque de liga increíble que nos pensamos, que fácil é, non?
con 20 fichaxes todos de primeira regional, de segunda regional, algún descarte de outro equipo, e, bueno, ao final acabamos pedindo non ahora, pero así me pasou un poquinho os dous anos seguintes hasta que me cesaron. Bo club o Porriño, instalacións bastante chulas, e agora mellor, evidentemente. Están facendo ben as cousas agora outra vez, non? Na loita aí polo playoff gañaron o Lemos 2-1 esta finde. Poden volver pronto. Sí, eu teño falado con Rubén, porque, claro, digo, Rubén, é o máis cauto de todos. Rubén Blanco. Sí, Rubén Blanco. Digo, Rubén, mira que me recorda moito o meu equipo da 2006, non recordo exactamente a data, eu digo, un equipo así medio feito con xente moi nova, tal, e que saca un rendemento moi rápido, moi pronto, e de repente a competición vaite meter no teu sitio, e agora as fichaxes de inverno, todo isto, pero que disfruten o camiño. Sí, xusto. E despois que pasa? Porque nós temos que facerche a pregunta de porque hai unha persoa moi importante nas seguintes etapas da tua vida, que é Pablo Alfaro, o mítico futbolista Pablo Alfaro. Sí. Como coñeces ti a Pablo Alfaro? Segundo xogador con máis cartóns vermellos da historia da primeira división, me parece. A fama tena, segundo, pero ser é un auténtico bonachón, non? É un tipazo. Sí. No campo mellor era un tío duro. No campo era o que tocaba, e daquela pues, estaba máis permitido, agora iría á cárcel, pero él é consciente disso. Sí, home, claro. Estivo en Offsiders, de feito. Estuvo en Offsiders, moi interesante. É verdade. O médico, Pablo Alfaro. O médico. Que todo o mundo di que é ginecólogo, pero non é así, é especialista en medicina do deporte. Quen dixo que era ginecólogo? Moita xente di por aí. E por moita, eu que sei, por o mellor como lle meteu o dedo polo cua, iso é un urólogo, non un ginecólogo. Vale. A tuche. Hai diferencia. Claro. Hai un urólogo que é cubilarín. Non imos entrar nas diferencias, pero en fin, no, mi irmán é uróloga, entón sei un poquinho diso. Vale. Bueno, mira, teño que dicir que con Pablo Alfaro coincido unha vez máis grazas a Luís Casais. Porque Luís, o clube daquela, foi na temporada 2009-10, quería centrarse en buscar adestrador. Luís, que xa tivera traballado no clube, tiña boa relación con Nino Mirón, que era o presidente, dixo, oye, mira, vamos a facer un proxecto común, Universidade de Vigo e o clube, e a Universidade ocúpase de todo excepto de buscar o adestrador. Nos buscamos, facemos o staff e todo o traballo da canteira. Entón chegouse ese acordo, o clube buscou a Roberto Aguirre, que agora está no Oviedo, no Vetusta, se non me equivoco, e a nos fixemos, a verdade que fixemos o mellor está mal que o diga, pero fixemos un staff guapísimo. Falando primeira experiencia no Pontevedra. Sí, xa neste caso eu xa fora xogador, pero neste caso como técnico. E ali estuvemos Félix Fernández Cao como redactador, que daquela non había redactadores por todos os clubes, agora sí, pero non era un posto tan... Agora está no Betis, xa hai moitos anos. E de aquí tamén, de Ourense. Borja Ropero como preparador físico, que agora ven de Dinamo de Moscú tamén, que estuvo en Pontevedra comigo, ex xogador do Celta B, tamén comigo no Porriño, etc. Compañero de promoción. Eu de segundo adestrador. Equipazo. A verdad que sí. Mola, para aquel momento éramos xente nova, con bastante boa formación, con moita fame, e con un adestrador que teño que decir que non nos deixou traballar moito. Ele lo sabe, porque non é ningún secreto, de feito, teño moi boa relación con ele agora, pero daquel momento ele creo que eu man tamén chegar a un sitio no que hai un equipo de traballo xa montado e que ti tes que, sabes, o primeiro contacto con Alfaro, con Pablo, entón, Roberto é destituído, disculpa, ves, se che dixen ao principio, digo falo moito, se me vou polas ramas me avisas. O caso é que Roberto é destituído en novembro e ven Pablo. Vale, estaba pensando que xa empezarades con Pablo. Entón Pablo é verdad que creo que tivera negociado durante o verán, pero bueno, chega Pablo Alfaro. Pablo Alfaro chega, igualmente con todo o cariño que lle teño, el tamén o sabe, chega en pañales. É dicir, el non sabía adestrar porque nunca fora acababa adestrador. de 2009-2010. Creo que se retira 2 anos antes. Sí, el non fora adestrador, estuvera a facer algún rol aí no Sevilla, pero non no campo. Entón el cometía erros técnicos moi evidentes que, por como ele deixouse axudar por xente con máis experiencia, inda que fóramos máis novos e máis formación. Entón, como pensades? Pois así, así. A verdad que se convertiu nun moi bo adestrador e sobre todo un moi bo manager de grupo. Claro. É que comentabas iso, non? Que el como que deixaba un pouco a parte máis teórica, máis de adestrador
para ti e para o Sí. resto do staff, e ele era como máis bueno, Sí, máis gestor, sí. El nos tiñamos eu recordo con moito cariño e por iso eu seguín traballando con el despois cando xogamos o playoff de ascenso contra o primeira eliminatoria foi contra o Oviedo. correcto. El recordo que me di, Miguel, leva ti a semana, eu vou para a grada e desde aí as pinceladas que cando dá unha pincelada a un adestrador é brocha a corda, me entendes? Entón, e ti estás abaixo e dirises, entón eu acórdome que pensei, confía en min, confía no que eu falo cos xogadores, e iso para min foi un reforzo importante. A verdad, tuvemos, vou dicir, a sorte, non foi a sorte, foi o traballo de que cando analizábamos un equipo, claro, Roberto Aguirre tiña mala costumbre de cando eu daba o informe do rival, o día seguinte ainda estaba onde o deixei, porque para ele era moi importante nós, non o equipo rival. E Pablo, ao revés, Pablo o día seguinte estaba subrayado, doblado, tal, sabes, estaba estudiado. Tamén outra confianza e No, outra Eso forma ao final de... reforza. Pero bueno, Roberto neste caso era, él pensaba, probablemente esa verdad, tiñamos un equipo moi forte como para andar a pensar no rival, vale, Sí. igualmente legítimo. E Pablo chegou con os ollos moi abertos, con seguramente moitas dúbidas de como é o proceso de adestramento, e por iso se empapou de todo. Claro, tiñades un auténtico equipazo. Sí, porque Adri Cruz, Iván Carril, Gerardo Carrera, Charles, Sigor, Alejandro cuartos. Vázquez, Víctor Bravo, no, equipazo. Cuartos en segunda B, Que pena, porque chegou o Sí. Alcorconazo, que foi ese ano o Alcorconazo e fastidiou vos a vos Sí, sí. tamén cun 3-0 ali en Madrid. Sí. Sergio Mora estaba ali. Sergio Mora. Nos chegamos na última xornada de quintos. E tuvemos que ir a xogar contra o cuarto a Mendizorroza. Eibar. Mendizorroza a la vez. E fomos alá, e fomos de cuartos a Mendizorroza, de quintos a Mendizorroza, tiñamos que ganar. E ganamos 0-1. E unha vez máis, cunha xogada que non tiñamos unha vez por recalcar este respeto que Pablo tiña hacia os demais. Digo, Pablo, esta xogada de balón parado que temos, eles era nos facíamos un amago para ir a recibir de primeiro pau a corta, pero non íamos, volvíamos para atrás. E digo, mira, Pablo, eles son moi estreitos no marcase, creo que temos que ser capaz de liberar iso, deixa que vaya, polo menos no primeiro córner, que vaya de verdad para lá, inda que saquemos o primeiro pau. Sí, tal, non entrenamos. Bueno, non pasa nada, non é tan difícil falar cun xogador que diga, en vez de vir e volver, vai para lá. E podes ver en internet como é o gol. O gol é sacando Iván Espadas, perdón, non recordo quen foi porque o que marca Iván Espadas. Entra no primeiro pau, ese espacio liberado e decir, reforzar unha vez máis o que ti crees que vai pasar, claro, e pa. Sí, esa visión de bueno, ver que a veces o rival pasa. A veces pasa. Sí. Era máis complicado ascender daquelas, pero Sí, ademais a boa vila, praza complicada, pero imagino que foi unha experiencia Increíble. espectacular. Fomos os primeiros en encher Pasarón, o novo Pasarón, que non estaba ni siquiera, digamos, luz verde para, non estaba acabada a grada de preferencia. A verdad que foi increíble ver aquel estadio cheo. E que pasa despois, Eros? Pois despois Pablo Alfaro lévate con el ao Recreativo. Sí. Recreativo de Huelva, o decano en fútbol español, pero só estás 3 meses. Sí. Vas como preparador físico, que pasou, vale? Pois mira, vou de preparador físico porque Pablo na súa intención era levarnos a varios do staff. Pero o clube poñía xa segundo entrenador, que era Juan Merino. Entón, Pablo Alfaro, capitán mítico do Sevilla, Juan Merino, capitán mítico do Betis. Aquí non podía No quedar Recre. ben. Eso molaba, Que nunca tuvimos problemas con él, pero neste caso hai que decir que entón Pablo dime, mira, Miguel, ves de preparador físico, digo, pero mira que preparador físico é Borja. Claro. No, pero quero seguir estando así, quero que sigas levando esta parte táctica, fun para lá. É verdad que trampeando un pouco, non? Sí, Así de, bueno, vas de preparador físico, sí, pero tamén... Pero terceiro adestrador. Sí, entón hai que decir que non estuvemos ben, no equipo non funcionou e pois unha vez máis destituídos. 10-11 era Recre en segunda. Segunda, sí, claro, tocounos, a verdad que Experiencia. pero tocounos un inicio de calendario complicado, importante, Betis, Valladolid, equipos fortes que acabaron ascendendo, de feitos creo que 3 dos 5 ou dos 9 partidos foron contra equipos que acabaron ascendendo. E menudo ascenso, o sea, porque ti estás no porriño e de repente veste aí en segunda división. É que isto tamén... Sí, pero pasa unha cousa que sempre vas, un perfil es como os nosos que non somos exxogadores,
vas un poquinho de vagón de cola, sabes? É dicir, vas, en principio, porque faz ben as cousas con alguén que vai abrindo as portas, porque para nós non é tan fácil. Mira, un dos mellores adestradores galegos agora mesmo é Iago. E Iago ten que ir abrindo portas, pero empezou en terceira autonómica. Sí. Entendes? De feito, conozo ben porque estuvemos juntos na universidade, fomos parte dese grupo de investigación da Universidade de Vigo. Entón, el, cando eu estaba de segundo adestrador no Pontevedra, el estaba de preparador físico no Pontevedra B. Sí, sí. Conocémonos ben os nosos percorridos. Entón, é verdad que para nós é difícil chegar a esas cotas se non vas acompañando a un adestrador. Claro, claro. E despois marchades, despois desa experiencia non demasiado boa no Recre, Leganés. Ali estás de xefe de metodoloxía. Bueno, pode ser? Sí, bueno, a ver, ali pasa unha cousa. Que é o teu traballo? Non hai moita cinta, aquí a cinta está da cinta da cámara. Tú dalle. Sí, dalle. Aí non hai carrete para contar tantas cousas, pero bueno, ali chegamos cunha proposición económica patética. O sea, Cifra? 600 euros. Hostia, pensei que non ibas a dar. Sí, dou. Pues era No, que, claro, a máis Pablo 600 euros. Estamos os dous, isto é literal, estamos os dous nunha cafetería en Madrid. Eu, bueno, acórdome, eu vou para Madrid, vamos a negociar aquí, está medio feito, pero quero que veñas. Bueno, collo un avión daquela, 300 euros un avión para ir a Madrid. Chego ali, mira, xa estou, collo un taxi. Aí vai o soldo do mes. 80 pavos, coita, o fulano 80 pavos que 380. normalmente vale 60, pero que el mirome cara de fora, barba tal, de coa guiri. boina, 80. Despois eu adestrei a 2 xogadores que eran taxistas e díxome, roubouche. Bueno, chego alá, me recibe Miguel Melgar, que hoxe é director deportivo do Granada. Dime, bueno, benvido a Leganés, sabes? Club humilde, aquí ninguén paga nada. Comendo un pepino, Bueno, chego ali. Super pepino por ali bailando. Ainda non había aquilo. Ainda non. Bueno, chegamos alá, en definitiva, despois de todo o día, Pablo empezame a falar das condicións económicas. Digo, Pablo, xa gastei os 600 euros, xa os gastei para vir para cá. Que barbaridade, me parece. No, pero non hai cartos. Digo, pois entón non me chames, non hai cartos. Bueno, teño que decir que Pablo rexeitara meses antes unha oferta para a primeira división, porque o clube non aceptaba que eu fora para lá. Quen era o clube? A Racing de Santander. E por que non aceptaba? Non aceptou porque estaba ali concursal, teóricamente xa tiña staff, entón o único que non aceptou foi o director deportivo. Creo recordar que incluso a Suiza concursal si aceptara, pero bueno, é que Pablo é mítico do claro, Pablo pusera daquela unha norma, era un xoves ou algo así, de, mira, eu vou, pero non me sento no banquillo o primeiro día. Por qué? Porque ainda por riba era contra o Barça de Guardiola, daquela. Entón dices, mira, para que vamos a empezar no banquillo o primeiro día? Unha probabilidade de meneo bastante... No, pois vamos a decir unha probabilidade de non gañar, para empezar así o primeiro día, pois entón gestionamos todo, pero bueno, eles aceptaban todo excepto que eu fora. Pablo dixo, bueno, pois non vou. Entón, aí senteste sempre un valor, poquinho. o sea, dache valor. Sí. Que pasa? Que despois pois ti sintes ese agradecemento, esa pois necesidade de seguir acompañando. Entón, bueno, por resumir, 600 euros, que ao final logrei que foran un pouquiño máis, entre outras cousas, a cambio de o que é ser responsable de metodoloxía de preparación física da academia. Claro. 150 euriños máis. 150 ou 200 euriños máis que que pasou? Que cheguei ali un día, digolle o tipo da canteira, digo yo, mira, reúneme mañán ás 5 da tarde con todos os preparadores físicos. E cando chego ali, dime, é que non hai preparadores físicos. Bueno. Digo, entón, para que me piden vir aquí? Carta regalada. Bueno, pois ves a ver os entrenamentos de vez en cando, tal como vivía ao lado do estadio, pois iba un día ou dúas a semana a ver o entrenamento. Bueno, mira. E entón a experiencia en Leganés foi boa? Moi boa. Foi probablemente dos clubes que máis a gusto estiven, sí. Que guai. Porque despois marchades na 13-14 a Huesca. Probablemente foi unha mala decisión agora con perspectiva, pero o Huesca, hai que decir, o presidente era moi bo pagador, o do Huelva, o de Leganés, pero tiña cocodrilos nos bolsillos, e costaballe moito sacar os cartas máis claro. Entón, el non daba falado con nós para renovar, nada, e o vicepresidente, renova esta xente. El, bueno, esperamos. Fixemos playoff con un equipo, hai que decir, Segunda B. Un equipo de probablemente menos nivel que o esperado, pero con un rendemento que sacaron increíble, un equipo increíble. Ainda agora temos grupo de WhatsApp e hai máis de 10 anos disto. Andaba algún mítico por aí, así que agora nos poidamos saber quen é.
Seguramente. Que despois estivera en a ver, primeira. Mira, despois estuvo Carlos Maravilla Martínez, que le chamaban, que foi despois adestrador do Leganés, Sí. en primeira. Estaba non tiñamos un equipo, digamos, de ninguna estrela. Había xogadores, estaba Cámara, que viña de xogar en primeira tamén, pero tiñamos un equipo de moita xente de terceira dali De Madrid e tal. de Madrid, algún exxogador, dous ou tres retirados, fichamos. No, En segundo, fichamos, joder. fichamos un 21 fichases, o único que quedara foi o porteiro, que era Rubén Falcón. Es decir, era un equipo feito para salvarse. Pero fomos capaces de sacar moi bo rendemento. Eso Porque leva marchamos? A oferta do Huesca irrechazable, No, pode ser. nin siquiera, no. Unha mellor oferta, pero o presidente en Leganés podería igualar sen problema. Pero marchamos un puño porque, bueno, en principio a propiedade do Huesca era unha persona que era representante de Pablo naquel momento. Entón dixemos, bueno, vamos por ali, temos tempo para traballar, pero o problema dese clube é que é un clube bicéfalo, ¿no? Entón hai unha parte Madrid e unha parte Huesca. Como fomos de parte de Madrid, os de Huesca nos fixeron a vida imposible. Isto daría para 6 podcasts. Sí. Serían de terror. Tampouco ten sentido. Mira que non aguantaste desmoito. No, casi foi unha tranquilidade, pero é verdad que desto non fala ninguén cando falamos de fútbol. A miña muller deixa o traballo para vir para Huesca, porque o ano anterior estiveramos era aquí ou alá en Madrid, difícil, como meu fillo tiña 2 anos recién cumplidos, e dixemos, bueno, vamos todos para Huesca. Creo recordar un 25 de setembro somos despedidos co meu fillo recén entrado no colexio e miña muller recén deixado un traballo de 15 anos. Claro, e isto que? E cando volves a casa jodeste, pides a subsidio, pides non sei que, buscas esta vida. E buscas esta vida. Buah, é que ese Huesca, vimos por aí que tiña xogadorazos. Estaba Camacho, mítico do Huesca, Sí. Rubén Díez, Marcos Mauro, Atienza. Sí, claro, Marcos Mauro de feito foi un dos casos que nos Fastidiou vos a vida? El no, por suposto, pero bueno, son episodios do que falamos, ¿no? A parte oscura do fútbol que Sí. que como uns querían e outros non querían a Marcos Mauro, solo porque uns querían, solo por levar a contraria, pois foi un caso así complicado para xestionar tamén. Pero bueno, aprendizaxes. Sí, porque que A pasou? praza aí. Despois Quentada absoluta. Despois pa Marruecos. Fostes o Mogreb Atlético Tetuán, Pero o fui eu herdeiro do... Sí, fun eu Fuchiste solo. Foi unha cousa, mira, en Huesca, unha das cousas boas que saco dali é a relación con Roberto Cabellud, que hoxe é o preparador físico do Deportivo da Coruña. Mira. El, por conexión con Nayín, porque el tivera estado en Zaragoza, acaba en Tetuán. Entón, dun día para outro, Víctor Fernández chamo para ir para o Deportivo da Coruña. Este di, primeira división en España, mira, marcho. Chao. Entón, eles tiñan o meu currículum, porque buscaban tamén un director da academia, Sí. El dixo, me chamara chamaronme, fun para lá. Pero, teóricamente era para instaurar un modelo de entrenamento que eles chamaban europeo. Claro, como se entrenáramos todos iguales en Europa, ¿no? Non entrenamos todos iguales en España nin en Galiza. Imagínate en Europa. Entón, eu chego ali, empezo a facer o meu modelo de traballo, xa un mes e pico despois de empezar a pretemporada, e a 3 ou 4 semanas da Liga, empezamos a xogar partidos amistosos e o equipo non vai. Non vai, bueno, pues porque o equipo nin tiña o nivel que eles pensaban, iban a xogar ao Mundialito de Clubes, nin tiñan probablemente, nin tiñan probablemente traballado suficientemente máis durante o Ramadán e todo isto. E acabo marchando dali a un mes e pouco. Eu estou en Granada e recibo unha chamada do vicepresidente Miguel, vamos a renovar 3 anos. Digo, espera, porque a mí está a romper a cabeza o entrenador eu aquí non aguanto con este. No, vamos a votalo. 2 días despois chegamos de volta a Tetuán e dixeronme, mira, tal, vas a marchar e tal. Digo, bueno, vamos a chegar a un acordo. No, o teu contrato desapareceu. Non tes o contrato. Digo, como non teño contrato? No, porque, bueno, ali outra vez máis pequei de juvenil. Deixei, porque no, temos que ir a validar para sellar. De feito, o primeiro contrato que me dan está en árabe escrito. Digo, eu isto non firmo. Roubaron a toalla, Total. No, bueno, foi unha experiencia, pero mira, voltaría, Sí, voltaría, sí. Que tal o nivel do fútbol marroquí nesa época? Mira, técnicamente moi interesante.
pero cero hábitos de rendemento, cero hábitos de adestramento, cero estrutura, cero organización, moi pouco a... Carlos decía, no, que eu mirei como adestraban en Marsella, curiosamente, eu mirei como quero que fagas intermitentes, digo, eu non, a mí chamastes para facer un modelo de traballo europeo, máis integrado, e queres que faga intermitentes? Sí, porque tal, non sei que, bueno, pois non vou facer. Bueno, decidiu el facelo, de feito, e dixe, mira, aguanta aí porque en 2 minutos hai 2 xogadores aquí. Equivoqueime que eran 3, foron 3 que petaron o isque. Pois mira ti. E despois que pasa? Volve a chamar Pablo Alfaro e marchades a Marbella. Estades a tempada enteira. No. Tempada 14-15, segunda división B. Pero nos chegamos un 2 de decembro. Igual, empezamos facendo bastante, bueno, pero isto é bastante habitual cando entras nun sitio. De feito, a ciencia di que os primeiros 5 partidos despois de cambio de adestrador suele ser beneficiosa. Despois, nos cadrounos eses primeiros 4 partidos antes do mercado de inverno. Despois reforzamos moito o equipo, pero entre que se integra todo o mundo e tal, tuvemos un momento de estar cerca da parte media alta, enganchamos, se non me equivoco, 3 derrotas seguidas ou por aí, acabamos en descenso nunha xornada dun día para outro e igual cesáronos terceira. Por que temos nos que quedaste des décimos? Está mal isto, entón, non sei finalmente de que quedou o equipo, a verdad, pero é posible que quedara de décimo na mitad de tabla, pero... Tiñades a Loren Morón... No, Loren ven despois, Loren está no Betis ese ano. Pero o seu pai é o adestrador que ven a sustituirnos a nós, que él, curiosamente, estaba de segundo adestrador a temporada anterior que suben a segunda B. Amigo, vale. E cando chega el ali, dille a todos, está descambiados, Pablo Alfaro apretou, vos estaban todos delgados, claro, nos botamos 3 meses a facer perder lastre, e despois chegou el e levou os froitos. Bueno, eso é o entrenador mellor, tampouco sabemos. E a última con Pablo Alfaro, que foi... A última foi no Mirandés, ano inteiro en Anduva, como se deu, además unha praza que está moi ben nos últimos anos. Sí. Primeiros, Sí. Edades. Nos ali facemos el chega o ano anterior. El chega o anterior en segunda, pero eu estaba traballando nun gimnasio do meu amigo en Cupró, en Moaña. Aproveito para... Pero a verdad que estaba moi a gusto porque cando empecé a traballar con eles foi un poquinho porque me facía falta e tal, e, bueno, pois tiña un poquinho tamén de necesidade de continuar. Dixen, mira, boto unha man desde aquí. Entón eu estaba os sábados, os domingos en casa vendo o partido, falando co adestrador de porteiros. Mira, dille que teña cuidado, que fale con ese que é o lateral dereito, non sei que. Entón eu estaba así, que casualmente o adestrador de porteiros era o mesmo adestrador de porteiros co que coincidín eu en Marrocos. Fútbol. Xa che digo. E despois, entón, por que acabamos ali? Porque o equipo descende e el renova e vou para lá. A verdade, teño que decir que foi unha temporada increíble, con un equipo increíble, de xogadores increíbles, de personas increíbles, e con un final como ata agora, terceiro playoff xogado, terceiro playoff que non ascendemos. E que ademais as primeiras de cambio, a pesar de ser o mellor equipo durante a Liga, que palmades co Extremadura, que acabaría ascendendo. Mira, nos temos, non sei se a malas, sí, probablemente a mala sorte, nos acabamos de mellor clasificado dos 80 en relación de puntos, pero nós non éramos o mellor equipo era evidentemente o Mallorca. De feito, 2 anos despois o Mallorca está en primeira división e hai 8 xogadores titulares daquele equipo. Taía Lago Junior, Dani Rodríguez, Salva Sevilla, Raillo. Claro, había un equipazo, tiña un equipazo. Sí. Na primeira eliminatoria nos tocan eles, que en Mallorca nos ganan, bueno, rigurosamente, con algún xogador que probablemente tiña que ser expulsado, que non o expulsan. A verdade que en Somois probablemente un árbitro de playoff, pois, bueno, algún gol así raro, que, bueno, en fin, perdemos en a volta, pois non somos capaces de facerlle ese gol. A pesar do ambiente de Anduva. Anduva é increíble, sí, non? Increíble. Eu xa vivira de adestrador co Pontevedra. Cando non tiñan aínda a grada. Cando estaba Pablo Infante, ou que? Pablo Infante, ¿sí? Correcto, sí, sí. Estaba Pablo Infante. Mira, contoche unha anécdota respecto a pois é un poquinho para reforzar a idea esta de cando falábamos de Roberto Aguirre importáballe moito o noso equipo, entón eu mandáballe sempre detalladas cousas. Digo, mira, ollo, banda esquerda ten a Pablo Infante, que é un xogador destro. Nós tiñamos un comportamento cos laterais moi curioso, porque Roberto quería que normalmente o lateral dereito oriéntase para que o extremo salga para fora, vale? Para a banda.
Correcto. Pero Roberto quería unha situación contraria, porque así obligaba a xogar para dentro e que a nosa liña podera ir saindo, vale? Ajá. Ok. Problema, cando xogan a perna cambiada, en realidad estás facilitando o tiro a gol. E digo, mira, o mellor hai que falar con Iván Malón naquele momento que era o lateral dereito, porque este tipo vai para dentro, estamos dándolle de comer. No vamos a cambiar nada, 1-0, se non me equivoco, o descanso. No, igual no. Bueno, pero bueno. Sí. Gol de Pablo Infantes recortando para dentro e tirando a gol. Le digo, bueno, pois nada. Aí o tes. En fin, pero foi un aprendizaje fantástico. Estaba naquele momento, non tiñan ni sequera grada, estaban todos ali de pé, chillando, vestidos de negro. A verdad que era Como mola, Andúa está moi ben. A xente, que o que mola, tío, a xente do Mirandés ali. Non é do Real Madrid e tal, aquí, ti que equipo eres? Eu son do Mirandés. No, pero como decimos aquí, no, pero de los grandes, como de los grandes? Entón, máis grande que Mirandés para eles, ¿no? Como debe ser. Ese acaso do Atleti Bilbao para eles, pero no, teñeno claro. Foi a verdad foi unha temporada increíble, pero bueno, tamén facemos unha cousa rara aí co presidente, Nós tiñamos renovación automática. Ajá. Por xogar o playoff, e o presidente cruzouse un cable un día, non sei, choveu ou que foi, e dixo, mira que non. E chegou Borja Jiménez e o ano seguinte ascenden, pode ser? Ascendeu o ano seguinte? Sí, ascendeu o ano seguinte, sí. Pasou nos iso tamén con Leganés. Claro. Nos xogamos playoff e o ano seguinte chega con Asier Garitano e ascenden. Aproveitan o traballo, que deixades aí, aproveitan o traballo. Bueno. A ver, gustaríame pensar que sí. Bueno, moita xente di que é así, que cando chegan, claro, nos cando chegamos a Leganés temos que dicir que o equipo vende salvarse na última xornada. Claro. O ano anterior, bueno, pois nos facemos as cousas para que quede herencia. Eso podes decir os arquitectos Sí. Como chega o momento de separarte de Pablo Alfaro? Porque despois chega o momento clave, penso eu, na túa carreira, que é ese salto, esa chegada ao Valencia como director de alto rendemento. Como se dá esta situación, Miguel? Mira, esta é unha cuestión máis personal, ¿no? Pero está tamén falada con Pablo. Entón, nos chegamos un momento no que Pablo ten a oferta de Ibiza. Correcto. E me chama un día para decirme, mira, Miguel, estou a falar con Ibiza e tal, vamos a ir para lá, tal. Digo yo, mira, Pablo, tengo unha serie de cuestións personais que resolver, creo que non é un momento para min. No, pero bueno, tal, digo, mira, pensa que pode pasar que non aceptemos a oferta. Por non afondar moito no asunto, non chegamos a un acordo, eu non vou. Bueno, cando se pecha unha porta sempre se abre unha ventana, non? Palla, si se abriu, unha boa ventana. Pois si, estaba eu a ver un día, estaba eu a ver un partido do meu fillo de Pequerrecho, e chámame un amigo, mira, tal, non sei canto, tal, un representante. Queres ir para Valencia? Digo eu, como? Home, depende, que equipo? E dice, no, para Valencia. Digo, sí, pero hostia, en Valencia hai moitos equipos. E dice, no, para o Valencia, coño, sí, entón, no, vai o meu amigo Marco Otero, que estuvo en Basilea, acordas de que falamos dela hai 15 anos? Sí, acordo. Pois vai para ali director da canteira, está buscando unha mandereita para parte de rendemento tal, e digo, bueno, pois mira, vamos. Buah. Así, Así se abriu unha... Así foi, bueno, despois hubo que negociar un poquinho, pero nin tanto. Quero decir que... Supoño que o Valencia é un club profesional... Sí, a ver, ninguén regala os cartos, Xa. Pero, no, as condiciones eran boas, era un contrato de 2 anos que en fútbol xa é difícil. Ainda non acabara o primeiro ano, xa tivera renovado outro ano máis. Colleunos polo medio COVID, que foi unha época difícil para todos, e nos, a verdad que pasámola moi ben porque o clube respetou a todo. Toda a familia para ali, non? Sí. E que tal? Cal era exactamente o teu traballo? Que facíades aí? Que a figura do director? Mira, o director de rendemento, ainda que despois cada clube ten seguramente a súa cousa detalle de diferente, pero eu, igual que Marsella, director de rendemento da academia, isto é importante matizalo. Entón, eu ali no Valencia era encargado dos procesos de adestramento de parte dos preparadores físicos, os contidos de adestramento tamén, e igualmente dos redactadores. Os redactadores que moitas veces hai esta dúbida si son da parte médica, da parte de rendemento. Para min, no meu concepto de traballo, un redactador é un preparador físico de xogadores lesionados. Lóxicamente hai un traballo evidente común entre fisioterapeutas, médicos,
todos os asentes que poden colaborar na redactación na recuperación do xogador, pero o redactador é o que, digamos, que o prepara para que empece co equipo. Esa parte tamén é levaba. Despois en Marsella foi un pouquinho máis diferente por cuestións que falaremos despois, pero ese é o rol, é dicir, establecer programas de adestramento que axuden a mellorar o rendemento dos xogadores. Podemos especificar algún programa de sí, claro, de entrenamento que implantaras sí, en Valencia? Bueno, hai moitas cousas do que máis seguro orgulloso estou é que moitas desas cousas quedaron, no? Iso que máis me enorgullece tamén, probablemente porque a persona que quedou no meu posto, no meu, enténdeme, sí, a que quedou ocupando o rol de director de rendemento, foi responsable de rendemento, e Ángel, que era o responsable de redactadores cando estaba eu, polo tanto hai unha continuidade evidente. Correcto. Mira, nos establecimos un programa de adestramento cos máis pequenos, que ali non había, sabes, non había esa cultura, entón empezamos a traballar o que eu lle chamei daquela o bloque de contidos de educación física para os máis pequenos. Eses bloques de contidos tamén tiña que tocar os máis maiores, entón había que nos máis maiores ter dosis pequenas de o que chamamos educación física. E despois tuve a sorte, e iso é verdade que foi unha sorte, cheguei e inauguramos o gimnasio. Entón non é que evidentemente non había cultura de adestramento de traballo de forza, non había cultura, pero porque non había gimnasio. E nos logramos, pois, é verdade, en 3 anos que os xogadores entenderan que era unha ferramenta obligatoria e necesaria para eles. Claro. É que ali, ademais, justamente nesa etapa hai moitos futbolistas que hoxe en día están no fútbol profesional, coincides cunha camada de xogadores do Valencia que supoño que aprenderon moito de algunhas das túas ideas, non? Quero pensar, eu gardo moito cariño de casi todos eles, ou de todos, non sei, diría de todos. Creo que eles tamén de min, o xogador normalmente vai o seu, quero dicir. Sí. Despois, cando sesa maior, vai a dicir, maior acórdase de que sí, cando estaba en Valencia, ali empezábamos a falar non sei que. Bueno, en realidad o xogador normalmente vai a súa. Pero cando te sentas a tomar un café con eles, pois algún deles reconocen ou recoñecen que, oye, pois sí que nos viña ben isto ou aquilo ou outro, ou cando empezamos a facer isto ou aquilo, pero o xogador vai a súa. Pero é verdad que creo que tuvemos un impacto grande na formación de moitos deles. Cal foi o que máis te sorprendeu de todos os que ali había? Que nomes hai hoxe en día, por exemplo, no Valencia, xogaron? Claro, nos hai bastantes. Sí, de feito hai algúns que xa non están, como Cristian Mosquera. Claro, Cristian Mosquera, Jarek Gasierowski, que xogador Jarek. Me gusta máis Mosquera. Pero sí, mira, son diferentes, un zurdo, outro diestro, bueno, un rubio, outro non. Un con melena, outro. Sí. No, pero mira, dali hai probablemente Javi Guerra foi un traballo interesante porque el viña de xogar moi posicional, moi Busquets no Villarreal. Ajá. Nos decidimos que non, bueno, pensamos Marco Otero para iso ten unha visión tremenda. Ajá. Non é a visión, box to box. Eu pusemos máis de 8 porque el tiña esas pernas largas para correr, para eliminar. Javi foi non unha sorpresa pero bueno, foi unha aposta tamén de cambio de posición, pero estaba Yunus Musa, estaba Hugo Guillamón, estaba Diego López, estaba Alberto Marí, Jesús Vázquez. Non sei, é que non quero olvidar xogadores, pero hai moitos. Que a canteira do Valencia sempre sacou moito. É os que van a chegar, E algunha anécdota, por exemplo, eu escoitei por aí algunha de César Tárrega. Non sei se nos la podes contar, que foi iso? No, mira, nós sobre todo no último ano cando xa tiñamos unha estrutura consolidada na área de rendemento, empezamos a facer traballos específicos con certos xogadores, entre eles importante, non? Facer un traballo específico. Sí, un traballo específico que podía ser fora do campo ou no campo, vale? Ajá. Entonces, bueno, pois hai certos xogadores no que o clube aposta máis porque entende isto é así, hai xogadores mellores e outros que son un poquinho menos mellores, non? E entre eles non estaba César, pero César, pois, que era un chaval inteligente, dixo, hostia, pois isto que fan estes aquí, eu non podo. Que para moitos diría, menos mal que a mí non me convocan. Que estaban facendo? Pois naquel momento era un traballo de gimnasio extra, sabes? Pois que algún, pois, non sei, o que tiña un poquinho de grasa máis, pois viña e tiña que facer un traballo X, ou que tiña un poquinho necesidades de hipertrofia, como Javi, por exemplo, pois facía un traballo Y. El dixo, mira, a min eu non podía facer isto. E digo, sí, claro, porque era un grupo de entrada, o sea, aberto para entrar e para sair tamén. Sí, veña, pim, pico de pala.
cando lle tocou polo que fora subir a primeira plantilla, pois ali estuvo, estaba Titular. preparado. E mira ti, Titular. centralazo en primeira división. Sí. No. Un pouco garantías. tocando o primeiro equipo, claro, tamén foron anos onde subiron moitos da base, como decíamos, pero anos complicados en termos clasificatorios, alguna permanencia. Como vos afectaba no voso traballo? Porque cando chegan é o ano do centenario, Sí. do centenario Nos que chegamos, curioso. está en Champions. Sí. Claro, nos chegamos a nos non nos toca directamente iso porque nos claro. ese ano de descenso casi tal, xa estamos en Marsella. Claro. Pero claro, nos sufrímoslo porque estábamos vendo os nosos rapaces tendo que salvar o equipo. Xusto, Sí. pero a veces era como un orgullo. Para nos era un orgullo. Eu hasta celebrei o gol, creo que foi de Javi. Alberto Marí, creo que marcou en Balaídos, hasta Sí. celebrei ese gol. Eu son máis do Celta que, sabes? E celebrei ese gol porque me sentí parte dese Como non. Sí. Entón, nos cando chegamos o equipo viña de quedar campeón de Copa. Exacto. E Champions. A mí unha das cousas que me din para, digamos, convencerme, que non facía falta moita cousa para convencerme, e dime, non, estamos nun momento, eu digo, pero que pasa que o equipo o club está sempre aquí, que si sale sale outro, tal, non sei que, firmo 2 anos e me botades dentro de 3 meses. No, estamos dentro dun momento así moi dulce, estable, tal. Peter Lim, Peter Lim, pero escoita que a cousa é tremenda. A nos vamos para ali porque o director deportivo era Pablo Longoria. Que Pablo Longoria, 10 anos antes, era o secretario técnico do Recreativo de Huelva cando eu estaba ali. Sí. Conocíamos. Marco di, quero que veña comigo. Vale, que se veña que tamén o conozo. Chego ali, bueno, estamos nun momento dulce tal. Bueno, non sei as datas exactas, pero un mes e medio despois, Pablo Longoria e Mateo Alemán salen do clube, pero Mateo Alemani. prendendo lume ao clube. Estou pendiente dele. A ver se fai algún fichaje para o Atleti. Para o Atleti. Bueno, pois chego ali, claro, un mes e medio despois marchan os que nos levaron para lá, digo, o asunto do despacho de Marco, digo, Marco, verás. Coa prensa, digo, estable. Claro. Bueno, nos quedamos porque acabamos de chegar, de cambiar as nosas vidas outra vez, tal, e quedamos, bueno, pois fixemos un traballo co respaldo da propiedade, hai que dicilo. Que tal con Peter Lim? Tiveches algún contacto? Cero. Nunca na vida nunca ni apareceu. No, nunca. Pero el tiña ali os seus colaboradores máis estreitos, nos tiñamos un director general da academia que era Sean Bay, que hoxe está de Head of Staff en Burnley. É un tipo inteligente, sabes? Entón para nós era casi unha salvaguardia. Un seguro, claro. Temos por aquí que ese ano séntese, por exemplo, no primeiro equipo Ferran Torres, imagino que, por exemplo, xa non tocamos nada con el, Kangin Lee, que o foi unha mesmo, cousa rara. pero iso quero dicir é que a Academia do Valencia forma xogadores sempre, históricamente, entendes? Entonces é un pouco parvo dicir, que o formei eu. Claro que formei eu fixen parte da formación, demos un xiro un poquinho da formación, pero ali hai moita calidad de xogadores. A veces sobreviven incluso os adestradores, as metodoloxías de entrenador. E viches algún talento que dixeches, non me explico por que non chegou ou por que non lle deron unha oportunidade? Sí, claro, sempre hai, pero xa a estas alturas da película xa non sufro, quero dicir, xa sei que por algo. Non tuve sorte, tiñame manía, lesioneime. Bueno, hai moitos xogadores que se lesionaron e chegaron igualmente. Se queres falamos de mí mismo, que iba a ser nada, olvídate, non tiñas nivel, xa está. De algún tipo. Mental, para afrontar a competición, non sei, na túa vida cotidiana, hai algo que vivir con esa presión constante. Hai algo que fixo que non podías chegar ali e fora, tiñas moi bo pé, ou tiñas moi bo físico, pero había outra cosa que é obligatorio para pasar esa barreira que non tiñas. Hai algún nome que se che veña a cabeza pensando no Valencia, por exemplo, ou que agora, por exemplo, este no fútbol profesional, pero non este triunfando? Hai xogadores, claro, claro, despois de decir isto que acabo de decir pode parecer, pero hai xogadores que eran teóricamente xogadores increíbles para a Academia Internacionais e tal, están xogando agora mesmo pois noutros países, primeira ref, Xavi Estasio ou xogadores Xavi Estasio. Claro, por exemplo, o caso de Hugo Guillamón é un caso
moi curioso. Non nos toca a nos na academia, digamos que cando sube o primeiro equipo, despois vai a xogar un mundial e agora pois está por aí o despois de pasar está no Valencia. Non está no Valencia. Está en Croacia, pode ser, ou por aí. Dinamo Zagreb. Pode ser o Hajduk Split ou Estrela Roja, non recordo. É verdade. Pois teste que buscar a vida. Nós tiñamos xogadores que nós fomos capaces, iso sí que é interesante, de cambiar un poquinho a mentalidade de decir, oye, que o mundo do fútbol non se acaba en Valencia nin en España. Ti en España, para quedarte aquí, vas a ter que xogar en primeira regional, en primeira federación ou en segunda vez daquela. Se queres xogar en primeira división, tes que ir ao estranxeiro, o mellor para Polonia, o mellor para Suiza, o mellor para Hungría, o mellor... E ali vas facer a tua carreira. Os xogadores españoles costanos moito porque pensamos que só hai fútbol na liga. É mentira. Claro. Despois de todos estes cracks que levan para acabar un pouco co Valencia, falaremos agora de como chego do Marsella, pero de todos os futbolistas que estivemos falando, cal crees que é o que ten maior potencial? De todos os que agora neste momento. Eu, para mí, que estén no Valencia agora mesmo ou incluso Yarek ou Cristian Mosquera. Sí. Un animal. Sí, a verdade que sí. Para Cristian Mosquera. Eu, para min, tamén o meu chichi, porque parecías a ti xogando. Que me dera. A ver, el tiña moi bo xogo aéreo, eu tamén, el ía moi ben a acción, eu tamén. El ten moi bo pé, eu tiña bastante correcto pé, pero el voaba. Eu non, eu era máis reptando, eu reptaba. Claro. No, pero el é un xogador que tuve moita relación porque me tocou, foi un caso concreto dunha lesión así complicada que a dirección decidiu que tiña que ser eu que levara a súa recuperación. Bueno, entón fixemos mantes contacto. Sí, claro, sí, con el moito, sí, con el, con César. Probablemente con varios, pero xogadores así son casi todos cercanos. González, que está en primeira en Portugal, Gozi ou non sei, Martín Tejón ou Javi Guerra tamén, bueno. Jesús Vázquez, o fillo de Braulio. No, con él non teño tanto contacto, pero bueno, igualmente se viñera por aquí ahora estaríamos claro. Decir, Jesús é un xogador especial porque foi un xogador que destacou desde moi pequeno. Porque físicamente era moi superior ao resto, pero despois, claro, non só chegas por ser forte ou tema de debate, hai que ter algo. Claro. Sí. Pasamos entón a ese momento de irte a Francia, de ir a Marsella, porque chama a atención. Supoño que é porque pois chega unha oferta e marchades. Chega unha oferta que nós tiñamos todavía ainda 2 anos de contrato en Valencia. E a min chame un día Marco para ir a comer con súa xente, que era o mismo que me chamou para decirme, queres ir para Valencia? E nos fomos a comer, 3 amigos. E despois, cando acabamos de comer, estábamos jiji jaja, e dime, bueno, acabouse a broma, vamos a parar. Digo, que pasou? Dice, mira, dime Marco, ti a mí non me debes nada. Porque Marco e eu fixemos amistade de verdade, de familia, sabes? Con miña muller, co seu fillo. Ti a mí non me debes nada. Pero creo que sepas que eu vou marchar de aquí. Eu acababa de renovar, había 3 meses ou por aí. Eu quero que vienes comigo. Pero non me debes vir, o sea, non tes que vir comigo porque queres que me debes ou ves se queres. Digo, pero me jodas, tal. A donde? E dime, hai 3 ofertas, unha para Inglaterra, outra para Alemania, outra para Francia. Digo eu, que sea Inglaterra, que falo inglés. Os equipos? No, non se pode. Sí, o Olympique de Marsella. Pero bueno, vos clubes. E digo eu, que es esa Inglaterra, que é inglés falo. No, pois ao final foi para Francia. E o que desencadenou todo iso foi a mala relación que tiñamos co primeiro equipo. No que había unha persona como adestradores ou staff que non trataban o equipo como os xogadores xóvenes como nos considerábamos que había que tratar. Para empezar, con respeto, e segundo, coidando deles. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got... Bueno, que carallo.
Vamos a ver, ti non podes chamar, eu a ti chamote Dani, e a ti chamote Eros, Chaval. e acabo de conocer, ¿no? Pero eu non digo o da perilla, o do jersey marrón, vir para cá, chámame tal, ¿no? No, Sí, no, sí, no, correcto, pois, entendo. Iso para min é unha cuestión. Un trato diferente aos canteiráns, a xente que ven Entón, do filial. e despois respecto ás cargas de traballo era desmesurado ata punto de lesionar xogadores e total, da igual, van a subir outros, non hai problema. Entón, para nós era un problema importante de xestionar o que creíamos que era o valor do clube, da academia, é dicir, hostia, nós estamos aquí con eles así porque queremos entregalos nas mellores condicións para arriba, e cando chegan arriba anda a patas con eles. Entón, para nós era unha cousa que non tiña moita relación coa formación. A igual que con Marcelino non houbera problema nunca, nin con Celades, nin con, por suposto, Javi Gracia, nunca tivéramos problema. É verdad que con Javi era máis fácil porque Juan Solla, o seu segundo preparador físico, é amigo íntimo meu, entonces é máis fácil esa comunicación. Claro. Pero non foi fácil, foi o que detonou esa saída. Ajá. De feito, 2 meses marchou el. Por eso te iba a decir que tampouco durou moito, o mellor quedaba des un pouquiño máis. Pero Marco tiña esa decisión tomada Quen veu despois de Bordalás? Non foi Gattuso? Sí. Foi Gattuso? De feito, Gattuso chamou a Marco, quédate tal, porque coñecíanse. Con Gattuso coincidiste despois en Marsella? Tamén, sí. Mira ti, o camiño estaba destinado para topar a Gattuso. Como foi entón? Que chegas a Marsella exactamente co mesmo rol, que cambia, que nos comentabas antes? Mesmo rol, que pasa que ali chegamos Marco, Juan Solla e máis eu. Juan máis como responsable da parte metodolóxica, de desarrollo dos xogadores, responsable desa área de desarrollo individual, eu pois da área de rendemento, que era o que tiña feito. Pero chegamos ali outro planeta. A formación dos adestradores, a formación dos preparadores físicos, a metodoloxía, a forma de entrenar, a filosofía, para nós era foi moi complicado, sobre todo ao principio, non falábamos ningún francés, bueno, Marco sí, evidentemente, porque Marco fala todo, joder, por resumir, pero eu non falaba nada de francés, entón nin o seu inglés é moi bo, nin hasta perdes aí cando queres, hai palabras que son moi clave, moi chave, cando chegas ali non eres capaz de chegar, pero bueno, fixamos un esforzo todos, eles tamén pola súa parte, nos pola nosa, e chegamos ao Porto. Polo menos, se foi pena que non fora de Inglaterra por saber o inglés, pero se chegase o alemán, ese principio sí que va a ser complicado. Imposible, eu creo que falar alemán é unha das cousas máis difíciles que pode existir, e falar ben francés tamén, pero bueno, eu agora xa... Entón, que te atopas ali ao chegar? Porque Francia é unha gran cantidad de xogadores, non? Te escoitei tamén por aí que a zona de París, o que hoxe en día é a que máis exporta do mundo, que eso ten que ver moito co volumen, sabes, Dani? Porque é verdad que teñen procesos, para min, isto máis personal, non son os procesos que eu faría para poder desarrollar xogadores, pero teñen certos procesos. A propia federación, digamos que visila que iso sexa así, estruturas do clube, estruturas da academia, pero é verdade que hai un viveiro de xogadores, tamén esa heteroxeneidade, se queres, racial e todo iso, pois tamén fai que sexan xogadores moi dotados físicamente, pero é verdade que despois por culpa para min da súa metodoloxía de traballo, pois son xogadores con menos capacidade de comprensión do xogo, toma decisións a veces moi... Pois eso vese a primeiro nivel na Liga 1 é un pouco tamén diferencia ca Liga Española, por exemplo, non? Pero incluso tamén cando saltan o mellor xogadores, fichaxes de Liga Francesa, Liga Española. Mira, para min hai un síntoma importante, a cantidade non sei agora, vale, pero a cantidade de adestradores franceses que hai en Francia en términos porcentuais é menor que en outros países. Quero dicir, que en España de españois ou en Inglaterra de ingleses, vale? Non só iso, sino que o mercado de adestrador francés cada vez está un poquinho máis pechado a África, porque primeiro porque teñen problemas cos idiomas, igual que os españois, cuidado. É porque como falan francés, prácticamente somente francés, África, toda a zona do norte de África e ata Senegal, se queres, Costa de Marfil, pois ten esa posibilidade, pero despois son bastante inflexibles na súa modelo de traballo, entón, bueno, pois para min é un punto débil. Entón despois ali, non sei, un pouco contanos que fixeches exactamente, como era a canteira do Marsella?
Un club moi grande. Hai que ter en conta que ali en Francia o máis grande. O máis grande. Xunto co Lyon. Nada. O máis grande. O máis grande. O clube. Podes nos contar a anécdota do coche alquilado, se queres. Sí, bueno, toda a cidade, o sea, a cidade está impregnada polo Olympique de Marsella. Contábamos antes, tomando un café, que eu fun alquilar un coche para poder facer unha mudanza de Aix-en-Provence a Marsella, que levaba vivindo ali 7 meses, pero bueno. E chego ali, digo, mira, vamos, entón veño mañán, vale, 90 euros o alquiler diario, vale, perfecto. Chego o día seguinte, o fulano non sei, houve unha tal, el pensou que eu viña pola mañán, pero fun pola tarde, porque viña despois de traballar. Iba ali coa roupa do Olympique, pois dime, que hora chegas, tal, non sei quanto tal, e digo yo, hostia, mira, eu veño agora porque veño a traballar. Así vestido? Traballas no Olympique? Sí. Oh, ven para acá, pasa, tal, queres un café? No. Ti vas ao estadio? Sí, que grada vas, tal, saca a carteira, mira, eu vou a esta, son de tal grada. Digo yo, pues esa gustaríame moito ir. Toma meu carné, vas para a semana que ven, tal. Digo, non fai falta, tal. Digo, bueno, vale, levas o coche, tráemo a semana que ven, non te preocupes. Digo, como a semana que ven? Sí, quédate con el. Canto te dicen que era? Eu digo, 90 euros. Dame 30, esa está. O sea, é un poquinho así a cidade, ¿no? Claro. Pero despois, bueno, o estadio increíble, se vades ao sur de Francia hai que ir, o sea, hai que ir un día de partido, é dicir, o estadio, digamos, arquitectónicamente, digo, será, bueno, ok, bonito, tal. Pódeme pasar algo malo, se vou? Sí, claro. No, é broma. Non te vai pasar nada. Si vas con a camiseta do Paris Saint-Germain, podeche pasar, vaiche pasar algo malo, pero está prohibido, o sea que non te preocupes. Claro, vale. Pero non vai pasar nada. Buah, iba a decir, se vou ca do Atlético tamén me matan, literal, Mira, ou vas con a túa blanca ou vas coa de Olympique de Marsella, que Blanca pode levar a da Sarriana. Temos aí. Pero van a estar, van a ver, van a ver. Que pues, eu direilles, como xoguemos contra vos, moi mal ides, meu. Sí, é verdad que sí. Eso, contanos entón como era esa canteira do Marsella, que cambiaches ali. Ali, para empezar, tanto Sub-17 como Sub-19 ten competición nacional, iso é super interesante, pero un punto débil é a categoría dos equipos reserva, porque é unha equivalente a terceira división española, que te podes imaginar que de rivais de pouco nivel, etc. Sí. Entón, para min é está moi topeado, aí está moi topeado. Pero ten un sistema de competición interesante, Sub-17 e Sub-19. Ali é evidente, hai unha división moi clara entre o que é preformación, é dicir, de Sub-15, 14, 13, 12 hasta 12. A escola de fútbol, que son máis pequenos, hasta os 11 anos. E despois salta a formación, que son 16, 17, 19, equipo reserva. Algúns equipos chamanlle Pro 2 ou como queiran, pero bueno, en general o equipo reserva está dentro da formación. Algúns chamanlle post-formación, pero bueno. Isto está bastante ben estruturado de parte da federación. Pero o problema é que, para min, é que hai unha metodoloxía única, podíamos decir, para toda o país. É dicir, a federación confirma que ti entrenas así, adestrases desta forma e obliga. Digamos que como todo o mundo ten que pasar por ali e só te enseñan esa forma, pois cal é esa forma, Miguel? Bueno, pois ten un modelo de adestramento concreto no que o volumen de traballo analítico é bastante máis alto do que nos consideramos que é correcto, con estruturas moi cerradas dentro da semana, con estruturas moi pechadas dentro para os nenos, claro. Para os nenos e para os maiores igual. Entón, non hai, para min non é un entorno que se xa capaz de explotar ao máximo a capacidade dos xogadores e aínda así fan o que fan. Claro. Pero a verdade é que, bueno, veño dali agora esta semana e moita xente dali di, bueno, que en realidad parece que o único que importa é que o equipo nacional Sub-17, Sub-19, pois cheguen as finais. Un pouco ao final, o primeiro equipo do club en cuestión sempre é o do que vive todos os clubes. Dependes un pouco, non? Entón todo se ten que facer pensando nese primeiro equipo. Bueno, esa é unha discusión que temos sempre nas academias. Cando empezas a facer cousas que se parecen ao primeiro equipo? Veño dun sitio no que somente o equipo reserva traballa, digamos, en espello co primeiro equipo. Pode ser interesante porque, a verdade, é o penúltimo paso, o último paso xa interesante. Bueno, e despois eu sempre poño o exemplo do colexio, ¿no? do instituto. Ti vas á universidade, ti vas a facer ciencias de comunicación, pero fixeche matemáticas tamén, ¿no? No instituto. Tens razón, sí. Fixeche inglés, fixeche historia. Entón, entendo. Que para min hai que dar todo o temario.
Se ti somente vas a traballar en función do que vas a estudiar na universidade, é dicir, do primeiro equipo, pois quedan cousas sen facer. E sacanche dese contexto e ao mellor... Bueno, iso evidente, pois sempre, históricamente decimos que o xogador do Barça formado no Barça non pode xogar despois nos outros equipos, ¿no? Pois claro. Quizás non sexa tan así, pero bueno, hai un temario moi cerrado, interesante, pero... Pasa tamén no Celta, non? Sí, quero decir, o Celta ahora mismo podo decir mou, non? O sea, os equipos da base a maioría xogan como xoga o primeiro equipo con tres defensas atrás. Claro. O sea, teñen unha forma de xogar moi definida, digamos. Vale, pero... Sí, unha idea, digamos. Eso está ben, un cadete. Mira, para min temos que diferenciar entre o que é un sistema de xogo e o que son principios de xogo, ¿no? Xa. Entonces, ti podes xogar con 4 atrás e xogar con un modelo de xogo diferente ou igual a un sistema con 3 atrás. Hai unha cousa que para min ten que impregnar todo, que é a identidade de xogo do equipo, ¿no? Hai un clube que os clubes xogan de tal forma. Eso é así. Eso é así. Sempre. Vale, nós cando chegamos a Valencia, pois tuvemos a posibilidade de traballar moito na casa cando estábamos no COVID. Por qué? Porque non estábamos no campo. Entón, empezamos a pensar entre todos, collemos moita información da xente de media do clube, pois que pensa o aficionado do Valencia de como xoga o Valencia, como ten que xogar o Valencia. Entón, para nós foi a nosa identidade. Como xoga o Valencia? Pa diante. ¿No? Pa diante. Bueno, pois, se xoga pa diante, como defende? Pa diante. E como pa diante. Entonces, e de aí como progresa, sendo vertical, sendo profundo, e eso intentástelo. E iso intentámoslo trasladar, claro, non da igual que tipo de adestramento, todos os adestramentos tienen que ter unha señal de identidade neste caso do Valencia. Asegurándonos que tocamos todos os temas. Sí, é como se no colexio estás estudiando os números. En historia danche os números romanos. Bueno, son os números, pero no contexto de Roma, ¿no? Pois aquí igual, estamos estudiando xogar para diante, pero a veces para xogar para diante tamén ter unha conservación para atraer e despois sair para diante, ¿no? Por exemplo. Ao final iso tamén fala moito da necesidade dun entrenador, máis na formación, ao mellor da valoración do contexto, ¿no? Ver, pois, non só a idiosincrasia do clube, a forma de xogo, senón eso, ver o que decías, como valora o afeccionado, ¿no? É que é unha parte da educación que moitas veces nos olvidamos, ¿no? Que é o aficionado. Mira, outro día estuvemos en Francia facendo unha auditoría a un clube, decíanos unha das cuestións que puxen sobre a mesa foi como afecta a decisión do primeiro adestrador no resto da academia, ¿no? Acabamos de falar do caso de Bordalás, que ten cero interés na academia. Entonces, si ti non podes decir que eres un clube formador, se o entrenador que tes no primeiro equipo non lle importa a academia, ¿no? Pode ser unha decisión estratégica na cal non entro. Unha mala decisión. Bueno, no. Opinando ti, crees que é unha mala decisión, evidentemente. Para min, claro, para min un adestrador para un primeiro equipo que quere ser un equipo formador, ten que ser alguén que dá oportunidades á academia e que incluso sigue a academia. Debería. Claro. Entonces, claro, esas son decisións básicas de como diste, de contexto, ¿no? No Atleti Bilbao, tipo que vai ali, vai a ver academia, se cho digo eu, Home, no. Entendes? Por que? Porque é o único sitio onde pode ir a fichar. Sí. Correcto. Bueno, polo Osasuna tamén. Non sei se nos podes decir así, contar algunha anécdota máis desa etapa, bueno, no Marsella, non sei, se levaches algún galego para ali ou algún español ou... Sí, mira, nos ali moi pronto detectamos un punto débil na área médico-deportiva, é dicir, a parte de redactación estaba feita moi no aire. Ajá. Non había nada que o sustentase. Levei para lá a David Solleiro, que agora está no Celta. Levei no para lá para, bueno, organizar un poquinho a parte de a metodoloxía de traballo ali na área de redactación, sentar un poquinho as bases de como tomamos decisións e por qué, a partir de onde avanzamos. E despois, ao segundo ano, sobre todo o segundo ano, poden ir reclutando xente con perfis máis adaptados ao que nos queremos
poñer en marcha, que eran xente con unha metodoloxía máis aberta, un mexicano, un argentino, un portugués, un francés nacido en España, pois perfiles moi diversos para poder levar a cabo todo isto que queríamos levar. Algún nome que teñamos que apuntar na nosa libretiña que pronto vai saltar o primeiro equipo que pasará polas mans de Miguel Alonso? Hai que decir unha cousa. Futuro campeón do mundo con Francia. No, hai que decir unha cousa que históricamente o Olimpia de Marsella non é un clube formador. Non, vale? Non está sendo actualmente, dá má sensación. No, que non está sacando. Vas para atrás son a contagotas, ¿no? É dicir, bueno, pues sale un, sale outro de vez en cando, pero non son xogadores. Creo que agora mesmo poderíamos Robinho Vaz, que acaba de fichar na Roma, hai que decir que non é un xogador formado en Marsella, é asinado cando el ten 18 anos ou 18 anos. Pero para min Bacolá é un xogador Bacolá. Para min é como Pogba, pero con quizás máis. Sí, probablemente ten máis cousas que el. Pero esa mentalidade, sabes, francesa de, bueno, está ben así, pero tampouco pasa mediocampista, nada. Non? Sí, un 8, sí, moi interesante. Ollo, hai que acordarse. Sí. Bacolá, eu diría, hai un par deles máis. Milán Leches é un 10 interesantísimo, un 9, un 8 e medio, se queres. Tajidin Madi, ese é un xogador, acaba de fichar agora o seu primeiro contrato profesional. Para mí un xogador top. Por Francia que puideras ver algún que tamén che chamou a atención? Pois xogadores que están agora xogando no Paris Saint-Germain. Claro. Para mí, por exemplo, a min o que menos me chamou a atención foi o irmán de Mbappé, máis alá de ser o irmán de Mbappé, pero bueno, é xogador profesional, sí, pero calquera dos meus mediocentros daquela época, Gael Lafont, que está en Génova, ou Selami, ou bueno, o Bacolá, é máis nivel que el. Sí, señor. E despois, outra curiosidade, falando de diferencias na formación en Francia, na formación en España, hai unha cousa que me chamou a atención, e é o de que cando fichas futbolistas doutro equipo, fichas a 7, ese primeiro ano que está no teu club, só podes convocar a 4. Eso é un cambio bastante importante con respecto a España. Crees que está ben que se faga, non? Pero teño que matizar que me falta información legal sobre si eso afecta aos centros, digamos, o que eles califican como centros de formación, é dicir, clubes profesionais ou sobre todo os equipos máis pequenos. Aos equipos máis pequenos seguro, non sei se afecta tamén os centros de formación. Pero digamos que iso preserva un poquinho esa mobilidade tan libre de xogadores de un lado para outro, que de repente tiñas 24 e marchan 8 co entrenador de aquí para lá. Iso, claro, para mí desvirtúa moito o que realidade é a formación. Pasa bastante. E despois, bueno, falando xa da saída do Marsella, como calificarías a experiencia en Francia? Ora, imagino que tes un francés espectacular, o teu fillo tamén, e non sei, un lugar caro para vivir. Contanos, como valoras a experiencia? Mira, eu Francia non conocía. Bueno, teño que decir que no ano 2000 o Celta xogou contra o Olimpia de Marsella uns cuartos de final de UEFA. Claro, vos ao mellor non está. Non, teño 2 aniños ali, eros nin nacer. No, eu pois eu fun ali. Eu non era nin proxecto. Eu fun alá. Eu fun ao Velodrome co Celta. Buah, mira ti, sí, naquel momento non pensabas que ibas a ganar ali, non, nin de broma. No, pero mira, chamoume a atención, dixen, que fan estes tres aí de espaldas o partido que non ven nin o partido? Claro, cando chegas ali, xa sabes por qué, non? É un país moi diferente a nós, a pesar de estar moi pegadiños, pero moi diferente a nós. Especialmente Marsella, porque evidentemente hai unha población magrebí moi alta, arxelinos, tunecinos, marroquís, no que evidentemente ten unhas culturas, unhas costumes diferentes. Claro. É un país moi caro, moi caro, pero os sueldos tamén son mellores. Entonces hai unha calidad de vida, Marsella concretamente unha calidad de vida fantástica, sobre todo por o clima, etcétera. Mira, non me arrepinto ni siquiera dos últimos 6 meses que botei ali un poquinho máis aislado porque, bueno, Marco saiu un poquinho antes que a min, bueno, botei ali 6 meses a pelexar un poquinho contra moños de vento, pero, bueno, estuvo ben, fai parte da vida. Que ven agora? Agora ven o meu proxecto personal, que é sacar adiante formacións diversas de adestradores, mentorías,
auditorías como algunha que se fixen no Porriño, por exemplo, ou agora en algún club profesional en Francia, axudar a adestradores novos e non tan novos para mellorar o seu programa de adestramento ou forma de adestrar. Gustaríame facer en diferentes sedes de Galicia cursos de formación, e bueno, a máis alá de que pois, a facilidade que dá ter internet, ¿no?, para chegar a calquera parte do mundo. Bueno, é unha cousa que me gustaría. Sí, señor. Interesante, moi interesante. Pasaremos entón a un momento así un poquinho máis de debate, de falar de formación. Xa deixamos bueno, imos seguir falando da túa experiencia, pero sí, entramos en materia. Queremos empezar, se crees que estamos formando ou seleccionando a moi temprana idade. Como ves isto? A ver, eu son moi crítico. É moi crítico. Claro, algún dirá no, pero eu non bueno, ti no, pero o resto sí. Entendes? Sempre digo, non é por ti, é por un amigo teu. Sí. Temos para min un problema. Igualmente penso que en España, en Portugal igual, somos un país moi ben formado para os adestradores, sobre todo ahora que saindo do país e tal, pois vin máis a diferencia, pero mal orientado. Entonces creo que esta é unha frase estúpida e manida, pero cada un está a mirar para o seu, está a sacar rendemento dos nenos para beneficio propio, ¿no?, que decía outro. Entonces, para min hai que dar un paso atrás ou un paso, mellor dito, adiante, para que cada un adestre o que ten que adestrar cando lle toca. Xa, pero eso é algo que imos falar despois, creo eu, porque é culpa do adestrador ou é culpa da presión non que... Non só do adestrador. Evidentemente o adestrador ten unha responsabilidade evidente porque el decide. Sí. Eu contarei unha anécdota, eu fixen perder unha vez a propósito a un equipo meu, porque para min era naquel momento, era un contexto moi concreto, naquel momento era máis interesante pedagóxicamente perder aquel partido que gañalo. Fíxate, vou explicar, pois non algún vai pensar. Nós estábamos a xogar en Redondela a Liga Galega de Infantiles, eu adestraba o equipo infantil, e xogábamos, non recordo os equipos, Alerta, quizás, non me acordo. Nós íbamos de últimos no equipo. Xogábamos, foi o ano que iba a aparecer unha Liga Superior. Entón xogábamos solamente unha volta, e na segunda volta xogábamos os 10 últimos contra os 10 últimos. Na terceira xornada, faltando 3 xornadas, nos gañamos na casa algo así como 6-1. E de repente os xogadores meus xa pensaban que entón dixen eu na penúltima xornada, claro, éramos como 3 ou 4 equipos que non tiñamos casi puntos, 2 puntos, 1 punto, e de repente salimos cuartos pola cola. Digo, estes tipos van a pensar que tal. Entón a semana seguinte tocounos contra non sei quen, contra un equipo que estaba aí abaixo. Dixen eu, pois vamos a perder. Non me preguntes agora exactamente, pero bueno, cambiei moitas cousas do equipo. Bueno, pois cando entrenas con eses nenos pequenos, pois podes poñer normas que provoquen un poquinho ou poñan máis dificultades. Non hai que facer así, pois perdemos. Que foi un shock para eles tamén, e incluso para o clube, que chamou a Marcos Canle, que estaba ali de coordinador tamén, e dime, hostia, preocúpame o infantil porque perderon. E di Marco, bueno, conocendo a Miguel, hai que preguntarlle, pero para min que algo fixo para perder ese partido. A verdade que éramos mellores que os outros. Bueno, porque pedagóxicamente entendín isto un poquinho tamén de raro, porque eu xa sei que son un pouco raro para sí. Teño esa visión máis de formación que do outro, porque me importa menos. Entendín que para eles era máis, para largo plazo ou medio plazo era máis importante iso. E de feito, despois na segunda volta quedamos segundos, me parece. Sí. Non quero dicir que fora gracias a iso, pero bueno, naquele momento, igual que a veces dices, bueno, os sacos corren en corto en vez de en largo, pois naquele momento tomas decisións, sí. Para min, decisións dirixidas á formación. Xa está, que é o que claro. Creo que o que vai a diferencia. O tema de facer cribas pola estatura, por exemplo, isto é un tema clarísimo, sí. Que vemos. Ata que punto está ben isto? Porque ata que punto tes en conta o talento que decíamos antes, por exemplo, de Jesús Vázquez, sí. Que destacou dende moi novo polo físico, sí. E despois, claro, igualaste como... Evidente. Claro, é que ese, ao final, moito xogador que destaca polo físico acaba indo... Casi todo. É injusto tomar estas decisións.
Ata que idade? Aquí temos que falar sempre de diferenciar se estamos a falar de clubes profesionais de barrio ou digamos, sabes, ou profesionais. Digamos que non é culpa nosa que o fútbol cada vez sexa máis físico, vale? Ou sí, non sei, pero bueno, non é o que hai. Sí. Pero tamén temos que dicir que o fútbol é probablemente o deporte máis democrático que existe, ¿no? Para xogar o baloncesto tamén hai cribas, ¿no? Sí. Para ser profesional, digo, Correcto. ¿no? Para xogar o balonmán, excepto Pasqui, que o porteiro aquel que despois estuvo de adestrador, menos de un 80 non hai nadie. Correcto. Bueno, entonces é o que temos que facer en fútbol? Para min non. Ok? Porque no fútbol, pois acabo de poñer dous exemplos no que o balón se manipula e o co pé é máis difícil que coa man. Entón, para min hai criterios máis importantes que a estatura. Agora, o mercado vai ir a buscar como primeira opción un central de un 78? Probablemente non. Pero hai casos de xogadores de nivel top mundial, centrais de menos de un 80 ou de un 80 raspados, ou un 83 ou un 82. Entonces, por que vamos a deixar de lado esos xogadores se en realidad poden ser un xogador? Pero hai que ter visión, non? E despois, claro, hai que ter visión, hai que hai que ser capaz de mellorar o que sexa mellorable, ¿no? Esa foi máis unha discusión que tuvemos en Marsella porque tiñamos un central que tiña todo. Eu, de feito, estaba a dicir, non, hai que poñer de lateral. Eu dicía, por que hai que poñer de lateral? De lateral non vai a ser lateral profesional? No. Por que? Porque non sei que, porque non, vale. Entón, toma, unha lista de 7 centrais de menos de un 80 a nivel mundial. En Premier League, non recordo, pero bueno, Otamendi, Ayala, Lisandro Martínez, bla bla bla, bueno, saquei unha lista de 6 ou 7 ou 8. Cannavaro, bueno. Estes xogadores, algún deles, é verdad que hai 15 anos, pero estes xogadores están a nivel mundial xogando en Champions League, Sí. Entonces, sabemos que este chaval é central. Entonces, vamos a seguir explotando e exprimindo todo o que poidamos porque o que non vamos a poder é darlle 10 centímetros máis. Canto talento se perde por este tipo de decisións de cargarte alguén polo sí, físico? claro, de feito un caso especial son os porteiros. Puf. Claro, para ou non para? É que para min o primeiro iso, para ou non para? Ao básico. Bueno, non para, pois da igual, canto mida o tipo que non para. Claro. No? Para moito. Bueno, pois vamos a ver, home, se tes dous que paran moito, un mide un 97 e outro mide un 78, o mercado, pois que é así, pois o mercado é o mercado, non? Falando un pouco das presas, tamén che quería preguntar por a hora de subir xogadores, pois por exemplo, un infantil de segundo ano que empeza a estar ben, subilo a cadete de primeiro ano ou cadete de segundo ano, incluso si destaca moito. Como ves de importante ese salto para o xogador moi de ver... Que boa. Mira, en España non vamos a facelo probablemente nunca porque en España vamos a nosa. Pero noutros países quizás un poquinho mellor ordenados, e non todos os clubes, pero fan unha cousa que se chama biobanding. Ok? Que fan eles? Eles miden a... Bueno, eu mido tamén, pero despois non tomo decisións respecto a como organizamos os equipos. Miden o momento madurativo do xogador. Ti eres un xogador de 7 anos, vamos a decir unha tontería, de 10 anos, pero madurativamente tes 12, vas a polo menos adestrar cos de 12 anos. Cos de 12 anos madurativos, non os de 12 anos, me entendes? Entonces, é interesante, absolutamente, porque aí reduces reduces a visión física do xogo. O que é máis forte, pois que xogue contra os máis fortes. O que é menos forte, pois que se desarrolle con os que aínda non son tan fortes. Así evitarías casos Obama, non? Acordades vos dos irmãos Obama? Sí, claro, que xogaron 7 anos en infantiles. É un pouco evitar eso tamén, non? Sí, eso non sei se vamos a poder evitalo porque... Sí, claro, si faz eso, si todo o mundo fixera iso, sí. Sabes, pero non van a facelo porque todo o mundo quere gañar. Quere gañar, exacto. Sería ideal, claro, os que o fano con esa idea, que un cadete de 15 anos ou 16 que biológicamente teña 12, que xogue, por lo menos que adestre cos de 12. E iso é moi difícil de explicar ás familias. Vale, por iso hai que ter esa cultura. Esa cultura de decir, oye, mira, vamos, claro.
Eso Xa en está, España para non nada. hai. non temos. Moi complicado. Hai outra cousa que quero falar, sigo co talento, porque o talento tamén hai que desenvolvelo. É moi importante, de Si feito. non estás, claro. Comentabas ti un exemplo que me chocou moito. Messi, se tivera nacido no Amazonas. Sempre poño o Contanos, mismo exemplo. é que é moi boa, Claro, sempre poño o mismo exemplo. Si porque a xente ten, no, que este xogador é moi talentoso. Bueno, pois deixa na casa que non veña a entrenar, que veña os domingos, ¿no? Sí. Entón, para que sirve entrenar? Como aprende un neno destas características, de moito talento? Como Fundamentalmente aprende facendo. Que isto é unha cousa que temos que comprender os adestradores, ¿no? Non aprende escoitando o entrenador, ni unha charla, ni unha bronca, no. Aprende facendo. Entonces, nós que somos pedagogos, digamos que elaboramos contextos nos que o xogador pode facer e encontrar ou topar diferentes respostas. Se o que queres é que solamente tope unha, é sempre unha, pois non estás desarrollando un contexto moi pedagóxico. Entón, claro, o exemplo de Messi era isto, ¿no? Pois se a Messi non o metes a adestrar, pois non vai ser Messi, vai ser un neno con unha xenética que podría ser potencialmente interesante ou máis que interesante, pero terías a cazar ou a pescar no Amazonas. Bueno, pois Logo falando tamén de talentos, ¿no? Vemos que cada vez hai menos xogador de rúa, ou mellor que é o 10 típico. Hai veces que se academiza demasiado o fútbol, que se estandariza incluso. Sí, pero tamén é traballo dos formadores crear ese talento da rúa, incluso a pesar de que non sexa na rúa propiamente. Sí. Mira, para min hai unhas figuras que están en moitos clubes mal aproveitadas ou mal pensadas, ou que é a figura do coordinador ou responsable da canteira. Decir, eu sempre digo, mira, é que para facer un Excel de horarios de adestramento non fai falta un posto, tío, sabes? Decir, para que das 300, 500 ou que sexa euros a un tipo solamente para iso? Para que, no, a xunta di que non se adestra. Para esas cousas non fai falta un tipo que compre 500 pavos, estamos de acordo? Sí, bueno, totalmente. Bueno, pois entón esa persona terá que tamén desarrollar un programa ou velar porque ese programa se desarrolle. E se falamos, todo o mundo fala, non hai futbolistas de calle. Bueno, pois se non hai futbolistas de rúa, pois non vas a levar os nenos a xogar aí ao centro da vila, pero desarrolla ti os contextos de rúa. Que tamén hai que ter en conta dentro deste novo fútbol que a mellor non existe tanto unha figura como tal. Pregunto, sí, non sí, sí existe. Pero existe. Claro, como falamos sempre, pois o mellor non pois se sente un poquinho máis que se presta ao clube porque o quere moito, porque foi xogador o que sexa, pero o mellor non ten esa formación específica. Mira, nos é verdade que é un contexto diferente, porque despois sempre me dicen, claro, en Valencia sí, eu xa o fixen en Moaña isto, xa o fixen en outros sitios, non, a min que non me conten películas. Sí. Xogadores non convocados adestran o día antes do partido. O sea, antes do partido, o día do partido. Entón, tes 18 que están non convocados, que xoguen un partido. Non é que, tío, pois os convocas ás 9 da mañán, non pasa nada. Antes de que salgan a calentar os outros, estes ás 9. É que claro, ainda por riba de non ir convocados. Sí, bueno, pois claro, se sempre non convocas os mesmos, pois claro. É un pensamento tamén aquí, non? Como que non un castigo, pero non ser convocado. Mira, claro, porque nós temos estigmatizado esa figura. Entón, para nós, mira, Valencia fixemos unha cousa que foi os xogadores non convocados veñen a adestrar a xogar un torneo interno. Entón, ás 9 da mañán, estábamos no campo, máis Marco, Otero, máis eu, cos xogadores non convocados. Esos son os de fútbol 11. Os de fútbol 8, convocámonos tamén, e os adestradores de fútbol 8 organizaban un torneo interno. E aquí neste campo aí tienes espacio, pero normalmente antes dos partidos o espacio está disponible, ¿no? Sí. Bueno, pois os pais parecía llevan eso. Os nenos preferían vir ao torneo interno que aos partidos. Por qué? Porque era un contexto moito máis enriquecedor. Por qué? Porque en Valencia, sí. E aquí tamén. En calquer sitio, A ver, ti vas a un sitio no que o entrenador non te rompe as cabeza. Sí. E te deixa, claro, é que o contexto é, rapaces, aquí xogades, aquí hai un 3 contra 3, hai unha portería pequenas que son feitas con 2 picas, ali hai un 4 contra 4 e hai un comodín porque somos impares, e ali hai 2 partidos con porteiros, facer como que irades, chao, eu estou aquí para que nadie se faga daño, e se os deixa xogar. Correcto. É tan fácil, tan difícil iso. Sí, sí. E ademais, sin un condicionante que creo que é moi importante na formación, que é
non teñen a presión da victoria, teñen a presión de divertirse. Sí, é importante. Sí, evidente. A ver, que aquí todos vivimos de gañar, Sí. Pero non só de gañar. É dicir, aquí vivimos de formar, probablemente para gañar ou para... Pero nos facíamos unha clasificación dese torneo. Ti acababas o torneo e tiñas 3 puntos de aquí e 2 de aquí, tiñas 5 puntos ao final do mes, ou do trimestre ou do ano, fulanito tiña 25 puntos, campeón do torneo interno. Aos nenos encanta competir, tamén. É normal, é humano. Sí. Os adestradores están totalmente condicionados a día de hoxe pola cultura do cese que hai instaurada casi en todos os equipos, non? Sí. Que é triste, non? Sí, a ver, este é un tema máis, que eres filosófico, pero eu a min despedironme varias veces, sempre un trago moi amargo, probablemente máis amargo como adestrador, pero tamén que non sei moi ben que responder, pero se ti estás a cobrar 100 euros e tes medo de que te voten, home, 100 euros son 100 euros, pero quero dicir, se te votan é porque non estaban orientados á formación, me entendes? Porque eu adestrei a nenos pequenos e tiven momentos nos que por resultados poden ter despedido, non? Sí. Pero se o objetivo é a formación, eu sempre pregunto, mira, primeiro, con cantos nenos empezou este fulano a entrenar? Con 18, cantos ten agora? 14, a la puta calle. Me entendes? Sí. Entón, iso ten que ver co resultado? No, ten que ver co que a xente non quere estar contigo. Entón, para min iso é máis importante que se gaña os domingos ou non. Iso aprendino na carreira, cando eu tiña un equipo aquí, o primeiro que adestrei, non, foi despois. E bueno, non me acordo. Vamos de último, somos un desastre. Dime o profesor, cantos nenos tes? 23. E con cantos empezaches? Con 16. E que máis queres? Xa está, macho. Ou un diso e outro, ven a entrenar con nós que está guai. O outro, digo eu, que sería así. Se non veñen, que fan? Claro. Marchan. Sí, sí. Efectivamente. Despois tamén hai outro tema que, falando de equipos como canteiros como Depor, Celta, equipos xa profesionais, hai unha frase que tamén sacaches ti que me chamou moito a atención, que é esa frase de que non só vale gañar. Sí, Non sei porque eu roubo as ideas a Marco Otero, que é a frase del. Pero gustoume, podería explicar a xente. Sí. A ver, que ocurre cando estás en canteiras profesionais, que casi sempre ganas, ¿no? A non ser que estás en Madrid, tes partidos contra o Madrid, contra o Atlético, tes pois máis competencia, a mellor pois podes perder 3 partidos ao ano. Sí. En Valencia tiñamos Villarreal, Levante, e despois cada un de nós tiñamos un filial. Entende? Entón son moitos partidos de calidade. Sí. E normalmente ganas, porque se gañas a estes equipos, porque se gañas algún destes partidos, pois perdes 2 ao ano. Entón, gañar non é suficiente, non pode ser o escudo no que se meta o adestrador e diga que mira, só perdí 3 partidos. De feito, nos diría que en Valencia unha ou dúas momentos nos que despedimos, vamos a decir, nin siquiera se destituiu, se reubicou o adestrador na academia, foi co equipo gañando. Pero non estás alineado co que quere a academia, non estás alineado coa formación dos xogadores, e os xogadores, pois se eres un club profesional non marchan, pero os xogadores non están a gusto. E iso tamén é importante para nós. Entón é verdad que, bueno, pois é unha cuestión probablemente a mellorar. Sí. Como de importante a comunicación, a maneira de comunicar, de recibir o feedback incluso do xogador, de ter ese liderado para o adestrador en formación? A ver, eu sempre digo que dar o feedback é unha ferramenta pedagóxica, non? Por lo tanto ten que estar preparada cando sales ao campo, non pode ser, porque se non está preparada falas de todo, non? Eu sempre digo, chegas ali 11 contra 11 de nenos de 13 anos, cantas cousas crees que en 10 minutos podes corrixir? Todas, tío, porque 13 anos están a xogar o fútbol 11, pois imagínate cantos errores hai. Os que están aquí, os que están al lado, os que están al lado, os que están al lado, todos, ¿no? Pero se ti eres capaz de ter claro cal é o teu feedback por lo tanto, o objetivo da sesión ou da tarefa, por lo tanto, serás capaz de falar solamente daquilo do que queres falar. Que hai outros erros, por suposto. Que o mellor tes que falar de algunha liña roxa. Por exemplo, non sei, pois outro día estábamos aí nun clube e o objetivo era transición ofensiva. Entón, pois pero o adestrador parou a tarefa cando un central saliu en conducción e perdeu o balón. Bueno, para min quizás non ten moito sentido porque non ten que ver co objetivo da tarea. E máis,
facilita que se dese ese tipo de tarea, Totalmente. pero para él era unha liña rosa. Para o central. Para claro. o central, eso. Entonces, ti Está podes ben. marcar, está ben, podes marcar unha liña rosa que es impepinable, pero fala solo para que a tarefa, ¿no? Claro. Ese non é para nada, porque queres que xoguen, non fares de nada, Sí. cárate. E dentro desto crees que gritar forma futbolistas? Intuyo que non, No. pero ves entrenadores de alevíns gritando e eso ten algún tipo de tengo que sentido. decir, eu Ten era algún- gritón, pero nunca insulto a un neno, nunca insultei, nunca a veces gritas, gritar é unha para mí é máis importante o contido que dis, Ujú. vale? Gritar por gritar é estúpido, pero a veces gritas por poñer un exemplo porque está lexos ou porque só dixeches moitas veces. Ajá. Vale? Si só dixeches moitas veces e por iso tens que gritar, Enfatizas. probablemente o estás a dicir mal. Me entendes? É dicir, si non entendeu a cuarta, tens que darlle unha volta a como estás a explicar ti ou a como estás a propoñer o objetivo o feedback. Entendo. Cuidado que eu non son aquí la Sí, hermanita da caridad, eu Sí. tamén gritei, tamén peguei patadas a botellas de auga, pero bueno, o maduración ten que vai de que xa non, agora non fago e agora non grito. Correcto. Creo que é tempo de tocar un Sí, sí. tema sensible moitas veces. Moi importante. É moi importante no deporte de formación que son os pais. Bebe auga, Me vas a Miguel. bebo, sí. Trae viño, non? Bueno, queríamos che preguntar un pouco polos tipos de pais, Sí, ¿no? porque hai tipos de pais, Hai moitos tipos cariñosos, de pais. simpáticos, que va non. Ahora hai 4 tipos de pais, pode ser? Sí, poderíamos decir que hai fundamentalmente 4 tipos de pais. O primeiro, pois o que xa non existe, que é o pai que pasa de todo, ¿no? Ainda hai algúns, pero son poucos. É raro, sí. Que o levan e o recollen. Sí, xa está ben, ¿no? Algúns nin eso. No, a Noutros ver, tempos. claro, o tema é non molestan, Sí. sí, tampouco axudan. Despois hai pais que chamamos asistencia 24 horas, ¿no? Que se pudera entraba no campo a atar as botas e cando fan daño saltan ao campo para preguntar se está ben. Bueno, son pais que están involucrados, pero na mala dirección, digamos, que non é probablemente non é o correcto. Uh-huh. Hai pais que están, digamos, ben orientados, ese sería o ideal. Son pais que preguntan que tal o pasache, si xogache, divertiches, pode preguntar por resultado, por que non. Eso é o que debe facer un pai. Eso sería ideal. Ti tes un fillo. Eu teño un fillo, pero é difícil, é moi difícil ser pai. Eu, digamos que teño o problema é que eu por dentro son crítico con outro, me claro. entendes? Entón eu sei que cousas fixo mal meu fillo, pero eu, por exemplo, cheguei a un acordo de que eu non lle pregunto se ele non saca o tema. Ajá. Sabes? Porque sei que da miña parte o toma como unha cousa máis agresiva. É innato, ademais. Me sale, entón tal, pero se el non me pregunta, intento agora xa non lle falo, vou no coche, a veces dime, e entonces eu, que? Non sei que queres. No, dime que tal o partido tal. Entón digo, que queres? O bo, o malo, o regular, ou normalmente fago un sándwich. Sí. Entón, bueno, pois como dices, sí que hai eses pais que bueno, casi todos, hai que decir, sobrepasan liñas, sabes? Casi todos, pero non é a propósito, por descoñecemento ou porque, bueno, non hai un libro de como dimos, non hai un prospecto de pais, sabes? Entonces, bueno. Cambiaba en Francia o tema? Ou os pais eran igual ou peor? Mira, no, cambiaba. Mira, nos cando íbamos xogar o meu fillo, íbamos nós e outros 2 pais. O resto non iba nadie. E os rapaces chegaban ao campo, nunca sabías como facían. 4 nun patinete, 3 nunha bici, 2 en autobús, outro montado un coche por detrás. No, tremendo. Eles aparecían ali. E os rapaces xogaban, marchaban e o día seguinte. Bastante, moita cantidad de pais desinteresados destes. Despois nos clubes profesionais é un poquinho diferente porque todo o mundo ten certos intereses. Claro. É que falando dos intereses tamén están, non son pais, pero teñen máis peligro, eu creo, que son os agentes. Como é o trato con eles nunha formación que
para min non deberían estar nunha formación. Sí, pero están, entón non podemos eliminaros, non? A min dame máis que pensar o tema dos ascentes que o tema dos pais, porque por definición un pai fai todo o posible polo ben do seu fillo, inda que sexa sin querer incorrecto, pero faino. E un asente non teño tan claro que sempre o faga polo ben do rapaz, sabes? A veces pois fai polos propios intereses, de feito, senón non aparecían packs, no, de xogadores que van de aquí, pero metes que coller a este outro da catata, entonces, bueno, a veces pasa. Por definición diríamos que tamén está aí para aconsellar, para acompañar, pero a realidade é que ves cousas e maniobras que non teñen moito sentido e que ao mellor ti chegaches a un acordo coa familia e aparece un asente e non hai máis acordo, porque falta unha parte ou falta un porcentaxe ou non sei que. Pero bueno, non é un tema, nin entro moito porque teño que decir, eu normalmente non discuto cos asentes, máis alá de que me digan, oye, vengo asente fulanito, quere que expliques como está, como evolucionou ou tal. Se non, eu aí non entro porque non é un tema que me enamore. E volvendo ao tema pais, ti es partidario de que entren durante a semana, bueno, durante a semana e nos partidos, as instalacións que... Eu entro, sí? A ver, eu entro no Moaña, neste caso que é onde xoga meu fillo, pois a instalación está aberta, vou ali, séntome, tomo un café se está a cantina aberta, se non, beso o entrenamento do meu fillo porque a él tamén lle gusta que vaya, marchamos, fora. Sin problema. Idealmente, pois o mellor non temos que ir. Non vamos ao colexio tampouco, non? Pois non sei. Quen educa as familias neste caso? É un tema interesante. Nos, por exemplo, no Valencia tiñamos un departamento de psicología que facía talleres de formación aos pais, non para enseñarte a ser un bo pai, cada un é como é, pero para enseñarte a, oye, aquí hai estes límites, aquí hai estas formas de traballar, aquí hai esta, entonces, sí, facíamos talleres de pois o nutricionista mesmo tamén facía talleres para explicarlle que comer ou que non comer, bla bla bla. Sí. Nos fixemos talleres de botas de fútbol, por exemplo, para explicar, recomendarlle que tipo de bota de fútbol pode comprar según a idade, según a superficie de xogo, etcétera, etcétera. Entonces, bueno, os clubes importantes e grandes pois teñen casi unha célula ou teñen moitas células que fan cousas pequeñas para axudar as familias. Sí, pero creo que algunhas destas ideas que decías, evidentemente sin ter un departamento como tal, pero ao mellor a charla das botas ou a charla de tal, sí que creo que é algo que poderían implementar moitos dos equipos de, son gratis, neste caso, son charlas gratis, claro. Igual que faz unha charla ao principio do ano para explicarlle a cuota, pois faz unha charla ao mes, se queres, ou cada 3 meses para explicarlle, mira, agora que ven Navidade e vades a comprarlle botas, pois non lle comprades botas destas para deste tipo de taco, patatata, que así como facíamos nos todos os anos. Falabas de un pouco tamén de psicología, de como nos rapaces, imagino que tamén é unha parte importante de como saber como xestionar o fracaso, a saúde mental. Ao final o fútbol estamos constantemente, un futbolista vive constantemente con esa presión. Como nunha canteira como se debería haber un psicólogo, por exemplo, non basiquísimo. É obligatorio. De feito, en Francia, por exemplo, niso sí que son mellor ordenados que a nós, é obligatorio. Obligatorio en Francia. Punto. É dicir, o que chaman eles un cahier de charges, que é unha como as disposicións obligatorias para ser un centro de formación, psicólogo e entrenador mental, que son dos roles diferentes ali, pero bueno. Claro, o xogador, se explicáramos ao principio do ano nas academias dos que entrades aquí, probablemente ningún de vos vai chegar a primeira división. Pois probablemente algún diría, bueno, acabo de aterrizar, ¿no? Pero é verdade que algúns dos problemas que nos tiñamos con algún xogador, pois xogadores importantes, é que os xogadores están desde moi pequenos orientados ao ego, é dicir, a ver, isto son máis terminoloxía de psicología, pero sí. Ti podes xogas un partido e pode estar orientado ao ego, e iso demostras cando marque un gol, de unha asistencia, non sei que, todo este tipo de cosas que son, ¿no? de ti mesmo. A idea cal é? A idea é poder orientar o xogador á tarefa. Sí? É dicir, que cosas dependen de ti? Porque non depende de ti marcar un gol. Que depende de ti? Mira, por exemplo, un dianteiro, estar orientado á tarefa é cada vez que hai un centro estarei no primeiro pau.
Iso depende de ti. Despois se rematas ou non, se el centra o segundo pau, se o defensa se anticipa. Iso estar orientado á tarefa. Son un lateral, din asistencia, mete gol, non mete o gol, pois xa non me conta, non? Pois depende del. Para ti cal é a tarefa? Non é dar asistencia, é dar 2 centros. Entonces, cando eres capaz de cambiar esa forma de, que non é sinxelo, ni moito menos, é un traballo profundo de orientación á tarefa en lugar de o ego, pois os xogadores digamos que asumen mellor a frustración. E outra forma tamén para a educación do xogador pode ser fomentar a frustración, ¿no? Desconvocatorias, suplencias, como ves? Sí, bueno, claro, a ver, a veces é máis frustración dos pais e das familias, igualmente eu son pai e me gusta que o meu fillo vai a xogar, entendes? Pero entendo tamén que unha parte da educación e para que sirve tamén o fútbol e o deporte en general, para que teu fillo entenda que non sempre é un camiño de rosas. Pois esta semana non vas a xogar e fora, xa está, non pasa nada. Non facemos un drama, esta semana eres suplente, non facemos un drama, esta semana cambianse no minuto 50, non facemos un drama. Ahora, hai que dicir tamén que hai adestradores que sempre son os mismos os suplentes, sempre son os mismos os non convocados e sempre son os mismos cambios no minuto 50. E iso sí que genera frustración. Mala con frustración. Razón. Claro. Despois quero facer unha que tamén vin por aí, o de que hai adestradores que non queren que o neno este en outras actividades, pero que realmente isto é bon para o desarrollo das habilidades psicomotriz e tal. Ti crees que é bon que estén non é o que diga eu, o día a bibliografía da evidencia científica. Cada vez hai menos clubes que se opoñen a eso, hai que dicilo, pero é certo que, por exemplo, nos en Valencia fixemos talleres de yoga, talleres de judo, por exemplo, tivemos un montón de problemas de caídas porque os nenos non sabían cair, como non sabían cair, fractura de muñeca, bueno, pois como podemos facer? Pois enseñarles a cair. Quen sabe cair mellor que nadie? Os de judo. Fixemos un taller de judo. Mira que interesante. Pero igualmente que, por exemplo, en Marsella, para non ser que un día da semana era unha norma nos máis pequerrechos que os puderan que facer un cantamento un día xogando balonmano, outro multideporte, día xogando, o béisbol, etc. Entón, pois iso, o multideporte está dentro desas estrategias que podes ter para reducir o risco de lesión, máis alá de que penses que perder o tempo, non, claro. Contrario. E outra ultimísima xa de o desenvolvemento individual do neno. Isto é básico. Para que un neno se desenrole ao máximo ten que haber un desenvolvemento individual. Mira, nas categorías, nas clubes profesionais, digamos que é evidente que nese último paso antes de chegar ao primeiro equipo ten que haber un desenrolo individualizado, o máis individualizado posible. A veces é cuestións físicas ou condicionais, a veces son cuestións técnicas, outras veces tácticas, hai soportes de vídeo, hai psicólogos e tal. Bueno, pero nos clubes pequenos pois non se pode, claro. Entonces, para min unha das estrategias máis fáciles é ten que haber un día no que a sesión de adestramento sexa específica para un ou dous postos concretos, vale? Pois vamos por postos, non por xogador en concreto, non? Para claro, porque non vas a facer unha sesión somente para Manolito. Sí, exacto. No? Pois xa facemos vou a dicir calquera cousa que me acaba de chegar á cabeza. Os xoves facemos a última parte de sesión algo concreto para os postos, para un posto concreto, vale? O primeiro xoves de cada mes para os centrais. Entón, tes a todo o mundo traballando para os centrais, centros e remate, non sei que. O segundo tal para os xogadores de banda, claro. O terceiro para os dianteiros, non sei. Entón, é unha forma de dedicarlle un traballo extra para desenrollar postos concretos e, polo tanto, mellorar puntos débiles concretos de xogadores. Claro. Sí, señor. Eu quería pechar agora sí. O debate agora sí con esta pregunta: estamos preparando rapaces para a vida ou só para competir? Moi boa. Bueno, que na vida tamén hai que competir, pero bueno, mira, diría que todo o mundo enche a boca a dicir no queremos formar futbolistas integrais, pero despois, pois nós como adultos moitas veces somos o espello, ou case sempre somos o espello no que eles se ven, e non somos un bo espello, tanto como pais na grada, como directivos os comportamentos ou os adestradores mesmos.
evidentemente hai xente que o fai moi ben, pero hai outra xente, isto onde se ven moi ben é nos torneos é como un gran hermano fantástico para ver quen non é formador, quen xoga para gañar, para non asumir riscos, hai pouco vin un torneo no que un adestrador gañou o partido, creo que non deron 6 pases seguidos en todo o torneo, pero gañou o torneo, e para ele está ben. Bueno, pois xa está, os do medio campo non tocaron un balón porque non se podía, porque era situación de risco, pero gañaron o torneo. Eso está mal, non? En formación, que un equipo xogue desa forma. É que é o que quero entender. No, eso é importante. Forma parte do temario, non? O xogo directo. Se xogas como Bordalás... Bueno, non só iso, sino... É dicir, o temario hai inglés, matemáticas. Bueno, pois matemáticas non me gusta, vale, pero hai que dar as matemáticas. Sí. Bueno, pois matemáticas, o xogo directo. Por que non vai ser un tema? Un mes xogamos directo. Porque xogar directo non é fácil, que a xente diga, pagalle para arriba. No. Quen fai que comportamento, quen fai o segundo comportamento, quen corre espacio, quen ven a segunda xogada, como se defende. Entonces todo iso ti podes ter un mes o ano no que o adestras. E adestras porque vas a xogar así. Despois podes ir a ver o calendario e decir, pois aquí, porque aquí van a xogar así. Bueno, pois iso fai parte da programación do adestramento. Pero non ten nada de malo. Ora, discúlpame, si sempre xogas así, cando vas a enseñar a xogarlle de outra forma? Si sempre xogas así, porque é menos risco. O sea, un formador ten que ensinar aos rapaces a xogar de todas as formas. Idealmente, para mí, sí. Non, é que a mí me gusta, pero non se trata de que a ti che guste. ¿No? Non Perfecto. podo estar máis de acordo. Pois pasamos ás preguntas de audiencia, que temos aí un par. Que Barsete, que sempre está aí para preguntar, non sei no fútbol profesional, pero ves decadencia en canto a calidade dos novos xogadores en comparación a cando ti xogabas? Que posibilidades ten un... Bueno, contesta este primeiro e facemos o seguinte. Calidade técnica, entendo. Entendo que sí. É verdade que hai menos... Sí, creo que nos falta un poquinho de entornos máis abertos nos adestramentos. Hubo unha época na que pensamos que facer 100 pases seguidos, eu os fixen tamén como adestrador, facer 100 pases seguidos aseguraba mellorar a calidade técnica do sexto, o cal é mentira. Na variabilidade onde o xogador mellora. Entonces, mellor dar, vou decir unha tontería que o mellor non é, pero mellor dar 30 pases nun contexto máis aberto, no que ten que ser pases diferentes, que 100 nun contexto pechado. Sí, claro. Perfecto, e despois temos que posibilidades ten un individuo común de adestrar en canteiras profesionais? Xa o vimos falando. Pois existen, claro. A cabezazos. A ver, sí, tens que facelo ben no teu clube. Tens que facelo ben no teu clube. E facelo ben non é gañar somente, vale? Para min hai un rol que non hai normalmente nas academias, igual que hai scouting para os xogadores, debería haber un scouting para adestradores. É dunha forma que todos os adestradores incluso se sintan observados. Entón, para min, eliminatorio, protestas ao árbitro de forma evidentemente ostensible, con palabrotas, etc. Falas mal aos nenos, estás eliminado, para min. É unha pena que non exista, porque claro, ao final a única forma casi de que se fixe nun adestrador é, mira que todo gañou, tío. Claro, que ese é o criterio. Xoga no... que sei, entre no cadete o Baio e vai primeiro da Liga de Coruña, madre mía. Claro, pois o chama o Calasanz, non sei. Correcto. Sí. Exactamente. Josema Ojea pregunta: que teño que facer para chegar a conseguir a metade de todo o que conseguiches ti? O punto de ser de Moaña xa o teño. Boa xente, carallo, como se chama? Josema Ojea. Cantos habitantes ten Moaña? 20.000, casi. É grande. Boa terra. É grande Moaña. Claro. Mira, que ten que facer que ten que facer o bo de Josema? Si sei de Moaña, mira, unha vez preguntaron unha cousa, xa non, isto non lle respondo a él, que me di un por internet, unha cousa parecida, no, como puedo hacer para llegar a onde tú llegaste? Dicen, esperar 20 anos para empezar. Constancia en 20 ¿sabes? anos. Eu teño 47, cando tiña 40 estaba no paro. Me entendes? Entón, e agora estou no paro. Mira que cousa que lle pasa a todos os adestradores que están no fútbol profesional, que teñen que asumir que non van a estar traballando sempre, de forma continuada. Imposible, non? Entonces, hai que formarse moito e sempre,
Porque non é, fixen un máster, eu fixen un máster con 41 anos. E agora teño 3 másters, porque para min era importante seguir formándome despois. Pero fixen o doctorado, fixen cursos de adestradores, hai que formarse moito, hai que entrenar moito, e despois a veces hai que ter algo de sorte, iso é verdad. Claro. Temos unha deseo anillo que di o teu mellor consello ás novas xeracións de adestradores especialistas, acabas de dicilo. Sí. Non? Basicamente. Sí. Mira, eu púsome unha regla cando fichei en Valencia, era 1 hora ao día era para estudiar, la línea de despacho. Entón hai 1 hora ao día no que o despacho está pechado, o resto do día está aberto. Esa hora é para estudiar. Sí, señor. E por último, Bio 4 que pregunta: gustaríache traballar para o Celta, xa sexa en formación ou no club? Eu son do Celta. Eu empecé no Celta con 7 anos ou 6 e medio, ou 7. Claro, eu son do Celta. Non me sorprendería, Sí, bueno, é verdad. Pois mira, é verdad que un clube que a nivel formativo creo que das referentes a nivel europeo probablemente. Saliu agora unha lista CIES en canto a xogadores que xogan cada domingo formados, que está entre os 5 primeiros ou 6 de Europa, o sea, que ven. Sí. Tamén hai que ter un adestrador que confíe neses xogadores, Efectivamente. Aquí está aí Claudio. Sí. Coincidiches con Claudio? Entrenei no Pontevedra. Contanos algo de eso. Mira, era un xogador sub-23 que viña, non quero equivocarme, pero creo que viña do Atlético de Madrid B. Non xogou moito, tuvo algunha lesión, pero tiña unha calidade técnica importante que permitiu. Ele era teóricamente lateral esquerdo, pero en algún momento xogou de medio centro incluso. Con Pablo Alfaro no grupo 1, ir ao norte a xogar, pois non era fácil. O aspecto físico non era o seu forte de Claudio, non era fácil, e cando xogou estuvo ben, hai que dicilo. Pero non foi un xogador que acumulara moitos minutos, pero ben. E pillaslle cousiña xa de adestrador? A ver, era un tipo que non era fácil para un adestrador, desde o punto de vista que él sempre vía un poquito máis alá que os outros, sabes? É porque tal, é porque cual, sabes? Estas preguntas incómodas para o entrenador, que pois solamente recordo Diego Cervero, que fora un poquinho máis incómodo. Sabes, destes xogadores que te poñen, dice, hostia, hai que ir preparado porque vai facer preguntas, sabes? Que bo. Bueno, pois dito isto, imos pasar á sección de Eros López, a Furancho Furiño, que espero que traes aí. Extremos mandanga de la buena. Furancho Furiño. Adiante. E comezamos co Furancho Furiño, unha semana máis onde, imos coñecer un pouco mellor persoalmente e tamén facer un xoguiño e divertirnos un pouco. E comezamos preguntando por un hobby. Mira, hai un ano empecé a traballar con a psicóloga e fíxome esa pregunta na segunda sesión e non tiña resposta. Entón díxome, estás enfermo. Busca un hobby, che dixo. Busca un hobby. Entón, desde aquela, comprei 2 guitarras, unha eléctrica e unha electroacústica. Cando teño un rato así tal, séntome no sofá e fago así o parvo e tal. Sí. Poño aí un pouco de metálica, un pouco de tal. No, de oído no, que son medio sordo, pero sí, bueno, de reproducir, aquí para lá, acá, boto ali unha oriña. Algunha canción que queiras tocar ou que dixeche? Mira, a primeira foi National Smatter, son bastante heavy. Purple Rain de Prince tamén, porque si está ben, medio fácil tamén, eu tampouco non son ningún virtuoso. Entonces, bueno, e despois as típicas de Deep Purple ou así, pero as míticas, os riffs máis fáciles. Míticos. Un ídolo da tua infancia? Mira, que eu son un pouco... mira, o meu ídolo na infancia era Pachi Salinas, como xogador. Porque para min encarnaba, é verdad que non eran ese xogador así que se ve hoxe non xogaría o fútbol probablemente a ese nivel, pois igual que Pablo, porque era un xogador máis limitado técnicamente, pero bueno, antes os defensas, non sei por que chamame Pablo, pero defendían, ¿no? Entón, importante. Bueno, era polo que eran validados, ¿no? Para min era, pois eu xogaba no Celta, ele era un dos capitáns, veía que o tipo se partía cara por todos, tal, entón, para min era, despois tuve a sorte de que foi meu adestrador no Porriño. Así que mira, a vida. Teño unha camiseta de Pachi Salinas que lle regalou a meu pai, non me
me acordo en que temporada, non é broma. Creo que además foi do primeiro partido de Liga e tal, empate Salinas co 4. Moi mítica. Que grande. Moi mítica. Cal é o teu guilty pleasure? Das outras que traducilo. Eu falo idiomas, pero... Tanto como eres, non. Algo que che guste moito, pero que a xente pode decir non lle pega. Imposible que lle gustase na vida. Creo que está clarísimo o que é. O da guitarra? Eu creo que sí. Sí, A mí probablemente. Sí. Sí, mira. Non pensaría que tocabas a guitarra. No, é que non toco a guitarra. Bueno, Intento. Porreo. Eu da porreo así pim pam pum, deulle cos dedos, un dedo vai para lá, este que está medio paro non anda Sí. para ningún lado, bueno. 4 acordes sí, aí. sí. Comida favorita? Ti me miras ben. Isto de que como calquera cousa. Pero o polo é un que casi de calquera forma me gusta. Sí. Cal é a maior ensinanza que che deron? maior ensinanza. Mira, sí. Foi nunha discusión bastante acalorada nun grupo de traballo en Valencia. Non hai tanto, Claro. Foi unha vez que me dixeron hai máis dunha forma de facer ben as cousas. E aprendina que dei con ela porque a veces queremos impoñer a nosa forma de facer porque entendemos que é a mellor pero a veces temos que entender que non é a única. Entonces o mellor para ir de Santiago para Moaña pois hai unha forma máis rápida pero non é a única, non? Hai outras que son correctas, pois vas pola carretera de Villarcía ou vas pola P9 ou pasas por la Linha a comer un cocido antes, eu que sei. Pois estaba máis máis dunha forma hacia la Linha. Claro, sí, entonces a nada. Quedo con esa ensinanza. Cando ves a un futbolista, en que é no primeiro que te fijas? Pois, claro, é unha pregunta bastante xeral, pero fundamentalmente me gusta ver si antes de... Bueno, estamos falando moi do xogo, non? No xogo, a mí gusta ver que fai antes de recibir o balón. Cal é o xogador que máis te impresionou a primeira vez que o viches? Pois mira... A nivel canteira estamos falando. Sí, Sí. sí, porque senón Cherki, o xogador este que está ahora no City, Flipouche. Vai increíble. animalada. Pero diría... Greenwood. No, mira, no. Despois sí que é verdad que non competición, pero probablemente o xogador que máis me sorprendeu foi Yunus Musa. Cando cheguei a Valencia, que ahora está no Atalanta, estaba capitán de Estados Unidos. E o contrario, quen foi o que pensaches a primeira vez que o viches? Vai auténtico maula ata que te comenzaches a fixar máis en como xogaba. Ou che dixeron, este é boísimo e despois chaches, e despois sí que che demostrou. Este non... Que ao mellor o pillaches nun mal día. Non é, esa sí que é unha pregunta difícil, pero mira, ata que fomos capaces de topar o posto con Javi Guerra, tiñamos esa dúbida, eu penso que está un poquinho encorsetado nese posto de 6 ou 5 para os argentinos, non? Sí. E despois dixemos, carai, mira, este era que andaba aquí preso e non era... Claro. Algúnha vez estivo sobre a mesa ser primeiro adestrador nestas etapas posteriores? Sí. Pasou unha cousa co Alondras que me chamou unha vez o presidente para, non vou dar tampouco moitos datos, pero chamoume para coller un dos equipos da canteira, eu estaba na casa, chegamos a un acordo, e dime, veña, este domingo van perder porque van a xogar non sei onde, tal, e van a perder. Bueno, pois gañaron. A semana seguinte empataron contra un bo equipo, dixen, pero, coita, non vou aguantar, entonces, veña, tira. O ano despois, ou 2 anos despois, pasou idéntico con outro equipo da categoría de terceira. No, da canteira, ¿no? Vale, perdón. Porque eu vivía ao lado do campo e tal, bueno, é o mismo, idéntico. E digo, mira, escoitas que ainda por riba marcaron o gol e foron ao banquillo a celebrar co adestrador, non podes botar ese chaval, tío. Bueno, vale, veña. E o día que eu estaba arrancando para cruzando Ponte Grande para ir para Valencia, chámame outra vez. Tal, que faz? Que dixo, pois espérate, que me vas a pedir? No, tal, para o primeiro equipo, digo yo, pois mira, acabo de fichar aquí, vou para lá. Que hai Non me diferencia. digas tal. E digo, pero mira, estate tranquilo que vais a facer playoff. Neste caso era para o terceira. Vais a facer playoff. Bueno, a ver, digo, home, cada vez que me chamas xa fago xogar os equipos sin tocalos. Imagínate si son bo. Pum, fixeron playoff. Sí, Ostras. Claro. A que tres compañeiros que tiveches
tanto de xogador como de adestrador, como nos diferentes staffs, levarías a gastos pagos a Punta Cana? Xogadores tamén, dices, non? Xogadores tamén, cos Mira, que compartiches. A Mosquera, No, de Liadón. no, mira, levaría a Diego Cervero, Ajá. porque é super divertido. Super divertido. Digo, ahora é médico do Oviedo. Probablemente, non sei, me iría con Borja Ropero, que é bo amigo, e me gustaría irme con él tamén, seguro. Que foi o máis extraño que viviches nun campo de fútbol? Non sei decir. Estrano. Mira, pasoume unha anécdota que me pasou na final da Gambardella, que a Gambardella en Francia é unha competición sub-18 increíble, que de feito a final xógase no mismo día, no mismo estadio que a final da Copa de Francia. Entón xogamos no campo do Lille, con naquel momento habería mellor 8.000, 6.000 personas. Metropol, ¿no? Porque non recordo o nome agora. Bueno, non me acordo agora. Levanteime eu, porque estaba eu de adestrador con Cristian Braconi, levanteime para dar unha instrucción e tal, e vin para atrás, o típico, ¿no? Que vas vendo si se posiciona onde te dixeche, vin para atrás e non vin que estaba detrás o frigorífico este das augas, e caín e din unha volta así para atrás, e o cabrón do Está grabado? Como grabado, o cabrón do analista mandou no grupo con unha música de Titanic, imagínate. Quero ese vídeo, Ese vídeo pode ser seguro, raro que non se Está fixera grabado. viral, No, está grabado, pero no, así cousas moi extranas, algunha seguro, pero non me acordo nada. Cal foi o adestrador que máis te marcou? Como adestrador meu, ou mira, non sei, Traballando con el. Home. A ver, diría que con Pablo eu estaba super a gusto traballando, Moitos anos, ademais. Moitos anos. Pero sen ser coa figura de adestrador, Marco Otero, estou a falar de xefe só, me parece un pelota, sí. pero digamos que porque en realidade faz match, ¿no? Con esta xente, porque traballas a gusto. Entón, justo. Diría que porque como decimos sempre, Marco é adestrador tamén. Nos toca facer cousas de despacho, pero tamén é adestrador. E por último, que obxecto de fútbol gardas con máis valor? Non son moi así maniático diso, pero gústame, gardo, teño un cuadro que fixemos con a Copa Gambardella, outro con Campeonato Sub-17 Nacional en Francia, e despois unha camiseta de Rubén Blanco, porque co tempo fixémonos amigos e teño moito cariño. E bueno, dentro de todo o que se pode dar nas canteiras ten que haber moitos modos de actuar. Imos a poñer un pouco a proba con un xogo que se chama Situacións comprometidas. Vale? Imos poñerche casos que poden pasar de verdade, outros non tanto, a verdade. Se pasarían a verdade que ojalá telos grabados. E ti tes que responder como actuarías. Dalle. Un xogador di que non pode ir a adestrar porque ten exame teórico de educación física. Pois ten que, home, pareceme raro que ese horario de esto tal, do adestramento, pero si é así, pois nós, por exemplo, iso é verdad, nós respetamos os horarios o colexio é sagrado. Punto. Perfecto. Examen teórico de educación física. Aí. Eu temen que Eu facer tamén. unha vez un traballo porque tiña o ombro roto e suspendín. Claro. Pero non foi culpa miña, o traballo non estaba tan mal feito. O que pasa é que a outra rapaza fixo un traballo así de gordo, daquela que había enciclopedias, non había internet. Das a situación de un xogador de terceiro ano de juvenil, primeiro ano de carreira, que quera adestrar na súa cidade de estudios. Sí. Pero o único equipo que está preto é o teu máximo rival polo título. Que farías? Non pode. Perfecto. Perfecto. Sin máis justificación, a ver. Perfecto. Bueno, ou sí. Para metelo como cabalo Claro, de de Troia. topo. Cabalo Claro. de Troia, meu. Topazo histórico. Un rapaz, de repente, falta unha semana sen avisar. E enteraste de que está facendo streamings ata as 6 da mañá xogando ao Football Manager cun personaxe que ten o teu nome como adestrador e alabándote sen parar.
Pues, está ben, ¿no? Que volva a semana No, a ver, seguinte. terá que decidir de profesión. Probablemente non sexa futbolista. O streaming ou... A maior estrela do teu equipo ten un esguince antes dunha final. Un esguince de tobillo. Sí. El quere forzar, pero se lle pasa algo, os médicos avísante de que pode perder A perna. 6-7 meses. Por un esguince, Normalmente eso pode pasar. Hai evidentemente unha reunión na que se chen a acordos. O xogador, sobre todo se é menor de edad, non pode ter a última palabra. Aí ten que participar o pai e a familia, pero se o risco é grande, non xoga, evidentemente. Claro. E ahora... E por último, a mellor. Si sabes a poñer caras, a ver que pon. A ver. En medio dun encontro, Sí. un pai tolo, que digamos que tomou algunha estrella de máis, empeza a correr espido polo campo cando seu fillo mete un gol. Que farías? Chamar a Guardia Civil. E listo. Primeiro tapalo. E despois chamar a Guardia Civil. Home, supoño que sabería xente, sabería xente ali pa... Pero bueno, non sei, non. É verdade, está Nunca difícil. pasou, ¿no? Eu diría que non, despido non. No, Pero das outras, o mellor seguro que hai algunha vez. home, se a saltar espido sería moi gracioso. Pois agora pasamos ás preguntas clásicas, facémoslas a todos os invitados. A primeira é: cal é o animal máis forte ao que lle gañarías unha loita, vida ou morte, nunha habitación pechada e sen armas? Un canciño pequeno. Non sei se me daría para outra cousa máis grande. Eu vexote forte. Sí, Eu creo que Pero non sei. Situación non. vida ou morte. Me voy vida ou morte, mira. Eu creo que ti darías mallao nun pastor alemán. Ti crees? Bueno, Puta madre. Que non? Bueno, Non sei. Non vou discutir Bueno, con eles. a ver, se o engancho polo pescozo, cuidado, Falla así un mataleón. Pero él tamén quere matarte. Sí, non sei, cago nada. A ver, ten que ser algo que pese menos de 100 kilos. Claro. Sí, hostia, un lobo tampouco, tal. No. Vamos a deixalo un pastor alemán. Pastor alemán. Cachorro. Vale. Cachorro. Pobriño. É que o lobo ten moita forza de mandíbula. Sí, Aí. Un pastor alemán pequeno. Sí, Diga. eso sí. Vale. Algún equipo polo que nunca ficharías? No, Por calquera. non existe iso, claro. Se ven mañado de por... Sí, claro. O Levante. O Levante ou que sexa, o que miña irmán decía, de que equipo eres? Onde xoga meu irmán. E onde traballa meu irmán, neste caso, xa. No, eu os profesionales non podemos normalmente, hombre, si eres o caso de Pablo Alfaro, pois non fai Vas falta ao que Sevilla, ao explique Betis. que vaya, non fai falta explicalo, xa, ¿no? Claro. Pero eu perdín bastante de cando estás no fútbol profesional perdes bastante ese fanatismo, ¿no? Sí. Claro. É verdad que eu son un celtista fora, xa está, pero igual que sei, que xogadores que estiveron no Celta e no Depor, bueno, pues, Claudio Bobí, por exemplo. mira. Como che gusta. E Como por che último, gusta, claro. que serías se non foses, neste caso, se non te dedicases ao mundo do fútbol? Imaginamos que profe de educación física. Pero non vale guitarrista. Guitarrista. Mira, Sería eu, guitarrista? non sei, pero é verdad que a segunda cousa que máis me gusta no mundo é a música. Sí. máis alá de que empecé a aprender a tocar a guitarra hai pouco, pero Antes diso... son moi friki da música, de escoitar música, de oír grupos novos, de ir a concertos sempre que podo. Hai 15 días comprei unha entrada para Manowar, que son grupos de outro nivel de heavy metal, e non me din conta que é para 2027, Bueno, pero ainda así comprei-nas. sí. Bueno, Malo será. si, home, espero chegar a la... Pois, Miguel, ata aquí a charla. Gracias a vos. Foi un auténtico luxo. Antes de nada, queremos che dar este regalo para En ti. serio, moitas gracias. Abro ahora porque Bótalle un ollo, a ver que adiviña que, que crees que é? un reloj. Molaba, un Molaba. Rolex. Rolex. Una taza. Nada. Estaba esperando ofertas Rolex. Unha taza, non, non sei se eres cafeteiro, Sí, moi cafeteiro. ou se non regala yo teu fillo. No, que fantástico. O fútbol que máis nos gusta. Fago uso seguro. Para Mira, ti. aproveito porque teño unha cousa tamén para vos, se queredes. Algo para nós, Epa. Teño. A Eros vai lle gustar. Eu non son nin fun xogador do Olimpia de Marsella, pero sí que me gustaría regalarvos máis que nada porque foi o meu último proxecto. Ajá. Collo por aí, Esta se queres. camiseta
do Olimpia de Marsella, unha camiseta oficial, bueno, de feito esta foi de UEFA, de Europa League, de Europa League, pero bueno, é unha camiseta, non é edición limitada, pero unha camiseta que saliu este ano, está chulísima, creo mirade, que hai 2 anos. Seguro que a moitos lle sona o nome, ou Nagy, xogador actual do Girona, futbolista moi top, Sí. Gustaballe moito Luis Enrique. Parche bueno, Sí, sí, pois esta Que pois, chula, pois moitas foi gracias. pois os colores son un poquinho representando o volcán que é o velodrome, bueno, pois Que chula, sí señor. Pois moitas gracias. Volcanic. Pois moitas gracias, Miguel, a verdad, verdad. charla increíble, diferente, encantounos e foi un placer terte aquí. para mí igual, espero que digamos que non sexa moi larga, que non sexa moi Larga é. larga, Non nos sí, imos verdad. enganar. Pero vamos creo a que ver se fai se moi amena. Mereceu a pena. Vale, bueno, pois mira, para mí tamén. E nada, aos furiños, gracias por estar aí, como sempre. Gracias por ver o podcast. Seguidnos por todos os lados, redes sociales, X, E like. Instagram, like, botón do hype, Suscribirse. comentade. Si queredes seguir o de comentar repolos, chegades ao final do vídeo, pois tamén podedes. Nada, que comenten, que poñan un comentario sobre Miguel que estivo chulísimo. Pero hate no, é que xa me No, está aburrindo. hate non creo que caiga. No, Eu sempre creo me que cae algún home, non te preocupes. Pois facendo o que queirades. Nós seguiremos aquí falando do fútbol que máis. nos gusta.